Ben, bo día a todos. Comezamos o pleno extraordinario do día de hoxe, 2 de maio, 10:30. Temos 4 puntos na orde do día. Comezamos polo primeiro, comparecencia sobre actuacións no Areal e no Piñeiral da Madalena. Se alguén quere intervir. Señora García. Bueno, bo día a todos. Primeiro que nada, deixar patente a nosa indignación ante o rexeitamento de celebrar unha comisión informativa solicitada polo PSOE en tempo e forma, o cal os demostra que o alcalde non quere dar contas voluntariamente nin asumir a súa responsabilidade ante o acontecido este inverno no Piñeiral e non dar explicaciones despois de todos os prexuicios ocasionados aos veciños e aos comercios da zona da Madalena. Como todos sabemos, o organismo que acomete estas obras é Augas de Galicia, pero a responsabilidade do alcalde velar polo benestar dos veciños e a integridade de todo o termo municipal, exixindo a dito organismo que cumpra coa súa labor de inspección e control hacia a empresa que as está a cometer, ou casi mellor dito a cometer. Pero o que nos parece indignante de verdade non só aos membros do PSOE ou da oposición. Por eso firmamos a todos a solicitud de celebración deste pleno de comparecencia do alcalde. É que a preocupación polas obras por parte do señor alcalde parece que rematan en canto para de chover. Agora que non chove, parece que todo vai ben. Seguiremos pensando que hai que facer unha labor de inspección moito máis exhaustiva hacia estas obras. Nos parece de todo inadmisible que chegue incluso a cargar coa responsabilidade dos veciños coas fincas inundadas pola deficiente recollida de pluviais, e remito as declaracións na Voz de Galicia, que se non recorda, teño o artigo guardado no teléfono e que me deixou estupefacta. Nos deixa estupefactos a súa desfachatez e falta de responsabilidade. Dito isto, procedo a facerlle as seguintes cuestións. Primeiro, cantas veces se reuniu cos responsables de Auga de Galicia para exixir a correcta vixiancia e control a execución das obras? Prefire que faga toda? Sí, faga toda a exposición e será respondida despois de os segundos. Se hai documentación ao respecto que o demostre, por favor, queríamos ter acceso a ela. Cantas veces entrevistou co xefe de obra? Os que estivemos na legislatura pasada, tanto o alcalde como as concelleiras de obras e servicios, estivemos en continua comunicación co anterior xefe de obra para evitar e solucionar os escollos que podían ir surxindo como calquera obra desa envergadura. Así que esperamos que fora igual, de igual maneira. Sí, continúo. Que explicación lle deron sobre os danos ocasionados? Por que non se parou ou se buscou solucións ás verteduras continuas de auga no Pinar? Se existen informes por escrito que o demostren. Se existe autorización de costas para verter esas augas ou simplemente se deixou facer sen tomar cartas no asunto. Dende a alcaldía se pediu a Augas de Galicia documentación sobre as obras, análisis de impacto ambiental, consecuencias para a biodiversidade da zona piñeiral. Dende a alcaldía ou as concellerías correspondentes a medio ambiente, obras ou servicios se preocuparon de encargar aos técnicos municipais ou a empresa externa experta na materia de facer algún estudio sobre o impacto medioambiental das obras e minimizalas? Se lle preocupa o máis mínimo ao alcalde que esas augas verquidas conteñan restos contaminantes? Existe algún análise? Ou de como vai afectar a continua humectación dos terreos onde están arraigadas as árbores do Piñeiral? Se Augas de Galicia presentou de motu propio ou foi requerida polo Concello documentación sobre como se estaban a executar esas obras, permisos, prazos, informes técnicos, se lle van requerir en algún momento ou pasan. Coñecemos o prazo do remate das obras, aproximado, seguro, estimado. E por último, reflexionou o señor alcalde sobre todo o que afectou a deficiente execución destas obras sobre a veciñanza, o comercio, porque aparte de danos ocasionados aos vehículos que pasan por aí a diario, xa vimos oíndo innumerables queixas de averías, incomunicación de varios días por anegamento de rúas, sobre todo de persoas maiores ou con mobilidade reducida, e que dá impacto económico sobre a hostelería e restauración desa zona, onde se concentra gran parte do comercio de cabanas, afectando, ademais, a toda a zona do Areal. Queríamos saber a resposta a todas estas cuestións. Mais, señor Varela? Moitas grazas. Bo día a todos e a todas. Eu entendía que unha comparecencia debería comezar porque o alcalde comparecera e despois abrir unha quenda de preguntas, pero aquí neste concello parece que nada é normal.
Ben, antes de nada, eu quería deixar constancia para para todos os puntos deste pleno, de por que estamos aquí hoxe, nun pleno cunha convocatoria extraordinaria. Este pleno foi forzado desde a oposición, desde o conxunto da oposición, porque vostedes estánse a negar reiteradamente a dar conta do seu traballo en pleno e en comisión. Creemos que é lamentable ter que chegar a este extremo de ter que convocar desde a oposición un pleno, pero é que non nos deixou máis remedio. En este Concello hai un problema de fondo que é a súa forma de gobernar, sen proxecto, sen ideas, e sen ganas de traballar, e as súas conviccións políticas que son profundamente antidemocráticas. E isto leva a actuar dun xeito que só podemos cualificar de despótico. Digo despótico porque vostede non respeta a oposición nin os dereitos que temos como representantes electos deste pleno. Mais indo concreto, vostede e o seu goberno teñen unha serie de defectos imperdoables que o fan profundamente inadecuados para gobernar este Concello. Uns defectos que creemos que quedan bastante ben ilustrados con cada un dos puntos que imos tratar hoxe neste pleno extraordinario. Así que xa cinguíndonos a este primeiro punto da orde do día, creemos que a súa actuación neste aspecto amosa a súa debilidade, o seu partidismo e tamén o profundamente errado que está nas súas prioridades no que ten a ver co noso Concello. É evidente que estas obras de saneamento son necesarias. Como é obvio tamén que esa zona, pola súa situación, é especialmente vulnerable ás inundacións. Pero tamén é certo que o desenvolvemento destas obras leva sendo caótico desde o seu comezo, que a actuación da promotora, que é a Xunta de Galiza, a través de Augas de Galiza, ven sendo francamente mellorable. Na primeira fase, comezaron as obras sen unha mínima preparación, sen saber o que iban a topar, e tiveron que rectificar sobre a marcha en numerosas ocasións. Quebrou a empresa, a Xunta tuvo unha das zoas de aparcadoiro inutilizada para aparcar en unhas condicións francamente deplorables durante varios meses, mentres vostedes, por certo, na oposición, culpaban ao goberno local. E ao reanudarse as obras desta segunda fase, vese que non lles valou de nada todo o acontecido na primeira fase, e aínda foron a peor. A acumulación de sedimentos con árbores soterradas baixo montañas de máis de 5 metros que se ven desde o outro lado do talude, un paso provisional executado de maneira deficiente e cusas deficiencias veñen causando problemas continuados, como tamén comentaba a compañera do PSOE, saídas de vía, averías mecánicas, momentos de incomunicación, os propios traballos mal executados, causando desperfectos, anulando tubaxes de evacuación de pluviais, creando as condicións perfectas para que no momento que chovese, e recordolles que vivimos nun país no que chove, ocorrese o que acabou ocorrendo neste Concello, unha inundación histórica. E isto ten responsables. É obvio que o principal responsable é da Xunta e da empresa responsable da obra, pero o seu goberno tamén ten unha boa parte da culpa pola súa inacción. Vostede non levou a cabo ningún traballo de prevención. Vostede non falou con ningún organismo dos problemas que levaban tendo as obras e que son tan obvios como a montaña de area que comentaba antes que se ve desde o outro lado da vía. Vostede o que tiña que estar facendo como alcalde era chamar a conselleira, mellor dito, a exconselleira, porque, unha das cousas boas que fixo Rueda foi apartala do cargo porque ben se ve que era incapaz para telo, non? Era estar nesa consellería exixindo solucións, pero non o fixo. Supoño que por non molestar. E ao final, como tiñan todos os boletos para o sorteo, cando choveu un pouco, chegou a inundación, coas consecuencias que todos sabemos e que todos coñecemos. Danos materiais, danos económicos e incomunicación temporal da zona, e como vostede dixo, chaman pola caballería. Conseguen desa suposta xunta amiga un despregamento de medios moi importante, unha foto francamente bonita, felicito, teñen a feliz idea de tentar solucionar o problema da inundación desaugando toda a auga para o Piñeiral sin control. O resultado? Pois o Piñeiral convertido nunha lagoa con medio metro de auga en algúns puntos do Piñeiral, con patos por primeira vez na súa historia, empeorando a calidade do chan xa bastante danado e facendo que os piñeiros, que sabemos que están moitos deles na súa última fase de vida, sexan aínda máis vulnerables. E agora que marchou a auga, temos un piñeiral coberto por areas con restos de formigón e outros elementos que non sabemos o que son. Aí tamén nos sumamos a querer saber que o que hai neses depósitos, no maior ataque ambiental que sufreu este espazo natural na súa historia. Así que vostede pasará a historia tamén por isto. Un problema novo e o problema que viñan a solucionar, a inundación, exactamente igual. Pero hai máis. O despregamento de medios, que foi moi bonito nesa foto, durou un día. E ao día seguinte, coa situación exactamente igual, non hai ninguén. Supoñemos que terían que ir a outro sitio os medios do 112 a sacar a foto.
Está vostede ao día seguinte con algún membro de Protección Civil tentando montar unha bomba de xardín como se fose un moble de Ikea para solucionar o que o día anterior non daban solucionado 8, 10, 11 camións de bombeiros con as súas instruccións e, en vez de estar chamando a Xunta, a promotora da obra para que solucionen ese problema, está ali. Bueno, sacándose fotos coas catiuscas que estreou. Por que non fixo esas chamadas? Non o sabemos. Pero sabe que si fixo? Botarlle a culpa aos veciños nunhas declaracións francamente indignas de calquer alcalde. Forte cos débiles e débil cos fortes. Porque cando vostede pon nunha balanza o partido a veciñanza de Cabanas, sempre lle pesa máis o partido. E aí está a súa debilidade, o seu partidismo, do que falábamos antes. Faltan as súas prioridades erradas. E para iso temos as actas das xuntas de delegados, nas que nas súas intervencións limítanse a contar as métricas das redes sociais. Debe saber a veciñanza do noso concello que nas semanas na que tiñan o Paseo da Madalena inundado, vivendas anegadas, nas reunións deste goberno, nas reunións nas que se reúnen os concelleiros, o alcalde fala das métricas das redes sociais, dos me gusta que ten a páxina do concello. Son as súas actas, non estamos inventando nada, fágalas públicas, amósenas. Porque vostede non quere dar solución aos problemas do noso concello, e moito menos esas solucións aos problemas que ten Cabanas pasan por petar na porta dunha administración gobernada polo seu partido. E isto faino totalmente incapaz de gobernar. E dito isto, queríamos tamén que nos respondera a unhas cuantas preguntas. Eu agardo que este tomando nota. Segue considerando que a culpa das inundacións é dos veciños? A que se deberon as inundacións? Que tubaxes rompeu a empresa? Por que tardaron tantos meses en repoñelas que ainda estaban repoñendo esta semana? Quen é a persoa ou a entidade responsable de enviar os achiques ao Piñeiral? Mona vostede, o que podría facelo responsable dun presunto delito medioambiental, ou solamente o permitiu actuando negligentemente? Reuniuse con algún responsable das obras, con alguén de Augas de Galiza? En que data se reuniu? En que termos se reuniu? Esta mesma semana producíronse novos achiques cara ao Piñeiral, presuntamente de augas fecais. Que pode explicarnos sobre isto? Cal vai ser o estado desa zona cara a tempada de verán? Como se vai a compensar aos establecementos que teñen concesión para a instalación de postos de tempada no paseo marítimo que non puderon instalalos polo estado das obras? Como van ser compensados económicamente? Moitas grazas. Señor Presidente. Sí, bos días a todos e a todas. En primeiro lugar, queremos manifestar a nosa indignación. De outras cousas, porque este asunto xo vimos solicitando por escrito dende o ano pasado, dende que comenzaron as obras prácticamente. E, polo que podemos comprobar, só podemos tratalo en dúas ocasións. Unha no mes de decembro, a solicitude tamén dunha comisión que fixemos membros da oposición, que ao final acabou convocando despois de que nun pleno se tratase unha moción que presentamos en relación a un acceso de emerxencia que víamos necesario, evidentemente, porque o alcalde non lle pareceu acaído tratalo antes. Tuvemos que metelo por unha moción de urxencia, imagínense. Cando hai que chegar a esas situacións, quere dicir que aquí hai algo que falla. Chega a oposición primeiro aos órganos como pleno, antes que ao goberno. Pois, sinceramente, aquí falla algo de base, claro. Houve unha comisión, nesa comisión pedironse unha serie de cuestións, fixéronse unha serie de valoracións, fixose un seguimento do goberno, evidentemente, porque para iso están as comisións tamén. E ata hoxe, as graves inundacións que se produciron aí, pois non mereceron ni un pleno extraordinario, que non mereceron nada. E ten que ser a oposición a que solicite o pleno. Isto é moi sintomático de como están as cousas. Intentando a oposición sempre falar estas cousas en comisión, porque se insistiu 1 e 20 veces sobre ese tema e, efectivamente, hai unha solicitude do Grupo Socialista que acompañou a outra que fixemos nós tamén pola nosa conta, evidentemente,
pero a do Grupo Socialista tiña que ser convocada e non sabemos por qué non se convocou, non o sabemos, ni nos parece justificable tampouco, por certo. Pero xa sería o pitorreo máximo imposibilitar a reunirse a este pleno, que xa é o último que lles faltaba. O goberno actual evitar unha reunión do pleno e non tramitar o artigo 105 do ROF. Xa sería o último que lles faltaba. Bueno, pois xa directamente vayan á Fiscalía onde queiran, porque xa de verdade este concello non se sostén de ninguna das maneiras posibles. É indignante. E vou dicir máis. Todos os expedientes achegados a este punto de orde do día son os relativos ao convenio con Augas de Galicia, as solicitudes que se fixeron a costas, permisos para a obra, que está tramitados polo Concello de Cabanas como asinante do convenio, porque aquí os bulos son moi bons, é dicir, dice sempre que a culpa é de Augas de Galicia, pero que resulta que este Concello ten un convenio asinado con Augas de Galicia. Que pasa? Este Concello non se fai responsable nin siquiera dos seus bens e dereitos, de nada. Non entendemos que pasa con esta obra, que nin o Concello se fai cargo dela cando son os seus veciños os afectados, cando son os seus bens. Neste caso non é un ben xestionado polo Concello que está concesionado por Costas, pero que ten que mirar por el, o Piñeiral, a praia, que sexa. E resulta que nin siquiera no expediente nos atopamos esa moción de urxencia que foi presentada no pleno de novembro do ano pasado, 2023, non está no expediente. Aprobamos aquí unha moción en relación a esas actuacións que se están realizando aquí no pleno e parece ser que os concelleiros que estamos na oposición somos extraterrestres ou extracabaneses ou non se sabe onde vivimos, nin que participamos neste pleno, porque polo visto neste pleno tampouco participamos, segundo vostedes, incluindo nos expedientes do orde do día, unha moción que foi presentada. Que pasa? Que me queren decir? Que esa moción non ten nin siquiera aberto un expediente? E xa non ten nin a siquiera a dignidade de poñela neste expediente, que sería algo relacionado, evidentemente, coas súas actuacións en relación a ese asunto. Estamos falando de base, de antes de empezar a falar. Non se inclúe toda a documentación requerida. Iso xa yo voto en cara. É así. Unha proposta en positivo para polo menos do gran problema que houbo. A ver, que non iba a resolver moito, non digo que non. Agora, pero polo menos ter unha serie de emerxencia e evitar todos os problemas que se causaron aí, non cree que polo menos os veciños tenían algunha alternativa digna? Polo menos. Non sei, Perderon unha oportunidade con esa moción de conseguir unha serie de emerxencia para a Praia de Madalena. Porque, dígame vostede, que trouxo bon todo o problema que se causou aí? Que trouxo bon? Nada. Que xa está, con poñer un alcantarillado, unha fosa séptica e un alveadoiro para a ría, xa se solucionan os problemas do saneamento de Cabanas. É o que lles están contando os veciños. Son tan indignos que lles contan as cousas desa maneira. Unha fosa séptica, e chamolles, e xa sei que lles molesta, que chame fosa séptica, porque o é, porque o di Costas, porque este señor votou en contra en canto veu que a Xunta de Galicia nos mentía. Que non hai ningún tanque de tormentas. Os tanques de tormentas son para augas pluviais, non para augas fecais. Non mintan. Unha fosa séptica na Praia da Madalena. Sí, señores. É indignante. E iso teño que lelo nun informe ambiental de Costas, no primeiro informe ambiental sobre a situación desa zona. É que os avisa, mire, señores, ustedes están poñendo isto a 20 metros da liña de mar. Ao lado dunha praia, como a da Madalena, de verdade. Iso que é como o depósito da Pedra do Couto, non? Tamén está aí para criar ras. Supoño que ali sobreviven, pero para un servicio público non. Esas son as obras grandes de Cabanas, maravillosas, estupendas. De verdade, indignante.
Pero dígolle máis. É sintomático que non consten para este pleno ningún documento sobre, vamos ver, que temos en Cabanas? Bueno, temos policía local. Neste expediente deste pleno non hai un só informe da policía local sobre as actuacións que se desenvolven aí. No expediente, non sei se os hai, eu pregúntolle, hainos? Hai informe da policía local sobre as actuacións de Augas de Galicia en convenio co Concello, no Piñeiral da Madalena, todos os danos que causaron? Hai algún informe? Pregunto. Pregunto tamén, hai informes da policía local sobre o tema de tráfico? Por que non está neste pleno, neste expediente? Pregunto, que teñen que... Non o fixeron directamente, non o pediron. Hai informes da área de urbanismo sobre as actuacións na zona, sobre o desenvolvemento das obras, sobre as afeccións, sobre as inundacións. A Comisión sobre Inundacións solicitou un informe técnico, e además precisamente por esa zona, non? Entre outras. Vostedes non creen que se tiveran un informe sobre inundacións non poderían paliar e buscar mellores solucións que as que atoparon para desaugar a represa que crearon no Remanso con esas obras? Vostedes non o creen? Eu só me pregunto. E tamén lles pregunto a vostedes se o creen. Constan informes de protección civil das actuacións de protección civil na zona? Neste expediente deste pleno? Non. Hainos. Gustaríanos coñecelos. Tampouco se nos achegan. Tampouco consta no expediente, a ver, non temos persoal relacionado con medio ambiente, xa sabemos que grazas aos grandes informes, bueno, a gran calificación que ten esa zona, unha duna arborada, está recollida na normativa europea como os espazos a protexer, pero que curiosamente na normativa galega omítense. Na normativa municipal directamente clasificamos esa zona como urbana, zona verde. Entón, pero para nós, coherentemente, como así o propuxemos, porque evidentemente hai unha masa dunar, hai unha masa forestal, e iso, inda que é cultural, é unha creación cultural, evidentemente, por unha parte, pero por outra está relacionada directamente coas actuacións que fan nas zonas das landas, ou as actuacións que fixeron na zona das landas para controlar as dunas costeiras coa plantación de piñeiros dende o século XVIII. Os franceses utilizaron ese sistema para estabilizar as dunas. Este mesmo sistema que se aplicou aquí. Iso merecería, polo menos, unha consideración mínima por parte do Concello. Non existe, decir, xa sabemos que as propostas que lles fixemos para a declaración ou para a protección ambiental desa zona non prosperou ningunha, non lles interesa, evidentemente por motivos económicos, pero os danos que se causan aí, como non hai unha protección ambiental en condicións, evidentemente, é como se fose unha zona urbana. Menos a zona de duna, que, por certo, ali tamén botaron aguas fecais. Que esa sí que está, porque esa é de dominio público marítimo terrestre e de protección de costas. Esa sí que é un delito ambiental. Pero parte de aquí resulta que non. Por qué? Como somos así de listos, dende o ano 87, pois temos unha clasificación de zona urbana. Unha duna feita zona urbana, vamos, para construir, para facer aí edificios, vaya. Somos tan listos que somos así, non? Pero que lle vamos a hacer? Pero en calquera caso, eu pregúntolles, por que non pediron un informe ambiental sobre os danos que se causaron aí? Sería lógico. Eu podolles decir, vin como caeron 5 pinos a plomo.
Agora danse conta de que encharcar o Piñeiral directamente causa a caída dos pinos. Danse conta. E non porque teñen as raíces podres, que se poden comprobar, e se o fixeran, se fose un técnico ambiental ali, comprobarío, esas raíces están verdes, verdes bullentes, simplemente por peso. Por qué? Porque os piñeiros asumen unha grande cantidade de auga e se desequilibran a base, que é moi lixeira, que a auga ainda se fai máis amolece e caen a plomo. Algo tan sinxelo como iso. Pero hai algún informe ambiental? Hai non. Pediron non. Existe. Aquí no pleno descoñecemos. Iso é o que primeiro lle teríamos que preguntar para, polo menos, ter unha base dunha comparecencia mínimamente digna. Pero a ver, que nos vai vir a contar aquí milongas? Sen ter todo isto, este traballo previo feito? Porque a min, sinceramente, con que o que vostede me diga, non me vai convencer. Porque eu quero informes que había que ter feito en todo ese momento. Vostede pode dicir, Augas de Galicia, pedinlle X ou pedinlle Y ou pedinlle Z. Sinceramente, non me vale de nada, porque neste expediente non existe ningún só documento relacionado con peticións do Concello de Augas de Galicia que estea fundamentado en informes. Nada. Todo palabrería. E xa só por iso, é dicir, é unha incomparecencia, do noso punto de vista. Non está comparecendo diante deste pleno, estáse burlando deste pleno, estános tomando o pelo. Para min está claro, xa fixo a comparecencia non achegando toda esa documentación. É incomparecencia, é un goberno mudo. Non existe como tal. Goberno que actúa, manda a Policía Local ali a facer informes. Un goberno que actúa, manda os servizos técnicos municipais a ver cales son os problemas que están sufrindo os veciños. Non botándolles a culpa, políticamente. Porque esa culpa, evidentemente, é política. As súas declaracións son políticas, aparte de indignas. A quen se lle ocorre botarlles a culpa aos veciños dunhas inundacións que é a primeira vez, bueno, que é a segunda vez que se produce. A segunda. A primeira foi no Nadal do ano 2022. E por que se producen? Porque houve unha obra anterior que cortou as saídas de pluviais desa zona e agora creou unha represa. A primeira represa que houve foi o paseo marítimo, de feito inundábase periódicamente. Desaugaba. Mire, e desauga, e todos sabemos xa ata onde desauga, porque ata saben os veciños, porque os veciños xa preocupados, dicir, agora porque non se nos inunda aquí. Ah, mira, é que sae a auga para o ría, claro, por un alviadoiro, efectivamente. Sen autorización de vertido, por certo, e son augas fecais. Non son pluviais, nada máis. Cal é a situación que temos que afrontar? Que aquí houve uns danos e ni siquiera hai informes de danos, é dicir, os servizos municipais nin foron facer os informes, nada. Non existe, ni siquiera nos viais municipais. A ver que pasa aquí porque se inunda, porque viais municipais estaban inundados. É que nin siquiera dos nosos propios viais municipais vamos facer os informes. Non existen. Os veciños xa se mañarán, xa terán que buscar o seu informe do seu seguro, que queiran. Pero viais municipais afectados, houbo. Eu non vexo ningún informe neste pleno. A que ven aquí? A contarnos milongas outra vez? Miren, cando non é capaz de abrir un expediente dunha moción e darnos unha resposta, polo menos nese expediente, de que tramitou algo, pois o demais xa vai engadido. É unha falta de respeto a este pleno. Responda. Bueno, bos días. Vamos a ver, sobre o tema dos informes medioambientais, sí que se lle mandou un escrito a Augas de Galicia que para que nos faga un informe dos danos tamén, o posterior arranxo, naturalmente, se é necesario do todo afectado. De feito, temos pedido unha reunión que pronto se celebrará con eles
según o que nos dixeron. O tema do bombeo hacia o Pinar, bueno, si foi un momento puntual, de feito, naturalmente vanos evaluar desde Agua de Galicia os danos que pudo, como lle acabo de decir. Prodúxose un último este martes, por tema das obras necesario, foi case obrigatorio, foi un momento de como uns 20 minutos para achicar unha zona dun pocete e facer a obra necesaria para que non volva a pasar eso, non volverá a volverse para o Pinar. Despois, falando das inundacións, sí, naturalmente a última esta foi moi gorda, houbo outra anterior no mes de decembro do outro ano, pero bueno, repetidamente desde o ano, non sei, 18, 19 aproximadamente, todos sabemos a cantidad de inundacións que aí no tema da playa. Cal foi o problema? O problema foi que chegaran as obras a un momento a un tubo que realmente non funciona, salvo carga de agua, sobrecarga no tema do alcantarillado. Este tubo actuaba de aliviadero. Cando chegaron aí as obras, pois, desde este goberno se lles avisou de que pasaría eso, se se producían choivas, que era posible que pasara eso, porque eso, inda que non se utiliza o tubo, sí que facía de aliviadero en certos momentos. De feito, cando se levantaban as tapadas alcantarillas na zona de emerxencias, por aí era por onde salía toda a auga. Entonces, cando foi das inundacións máis grandes, naturalmente non pode sair porque non había o tubo, tuvo que estar reposto agora xa. Despois, a parte disto, estivemos comprobando toda a rede con Viacua, encontramos unha falta de mantemento bastante grande desde hai moitos anos. Temos a tubaxe casi toda a un 50% chea de area, prácticamente. Isto desde hai moitísimos anos debe ser limpado. De feito, nas obras dos sauces, agora onde estuvo aglomerando, encontramos algún tubo esfondado. Aí na zona dos sauces e Pinemar e todo isto, as pluviais están conectadas directamente ao saneamento de toda a vida. Claro, o que fai eso naturalmente, ao ter o tubo, mitad del cheo de area, pois non entra en carga facilmente, e viña a auga de volta. Aí se produciron o tema das inundacións dos chalés, basicamente por eso. Despois, bueno, a meteoroloxía naturalmente non é igual a hora que fai moitísimos anos. Ora estamos a vivir uns fenómenos que se antes se producía cada século, agora vai cada 10 anos e chegará un momento que nos pase cada ano. Son fortes ventos, fortes augas e naturalmente exaxera moito máis isto. Despois, con respecto a se nos xuntamos co xefe de obra, tivemos reunións, penso que hasta 4 reunións debemos ter co xefe de obra. Ainda hoxe pola mañá tivemos outra, antes de vir para aquí tamén ainda estivemos con eles ali. Non sei, pouco máis, non sei, bueno, quedarán, informes, me decía de informes, non hai informe da Policía Municipal, tampouco dos técnicos de aquí do Concello, sí que temos pendiente este de Augas de Galicia, que é máis a próxima reunión e lles contaremos como vai indo. Logo, por aclarar, reunións con Augas de Galicia ali debe haber entre 2 ou 3. Como lles digo, co xefe de obras de Augas de Galicia, como ben di, a última foi incluso esta mesma mañá. Así que veces para ir ali a falar non faltan, e para exixir e pedir que teñan os informes e nos consten calquera posible dano que fixeran no Pinar, está máis que pedido. Estamos á espera de que respondan. E a última vez que estivemos avaliando foi precisamente esta mañá. Por responderlle claramente ao señor Varela, o que o señor Varela leu é unha ata dunha xunta de delegados, está ben, non quere dicir que non, pero cal non significa que o goberno tampouco non poida ter outras reunións noutro momento ou ao longo dunha semana, perdón, non se reúnan máis dunha ou dúas veces. Esta é concretamente a acta da xunta de delegados, pero pode haber máis reunións e a lo mellor especificamente sobre este punto, vale? Seguintes intervencións. Señor Ladra.
Bueno, bo día a todos a todas. Bueno, como dijeron mis compañeros, la primera vez que comparece, hay una comparecencia de un alcalde que no comparece. Primero comparecemos la oposición y después comparece él. Curioso como poco. Bueno, al final explicaciones dieron más bien poquitas. Documentación no trajeron nada. Es decir, pensábamos que iban a traer ahora, después de nuestras intervenciones, pues que tendrían ahí algún tipo de informe guardado que nos subieran a los expedientes, vacíos de contenido, para venir a un pleno extraordinario que se les pide con tiempo y no son capaces ni de preparar ningún tipo de informe específico sobre las materias que se le solicita, ya no solamente de la solicitud del pleno, sino la anterior solicitud de de la anterior reunión que os pedimos de la comisión. Por lo cual tuvieron casi más de un mes y medio para poder preparar algo que se ve que no tienen ni la voluntad, ni el interés, ni las ganas de hacer absolutamente nada por dar explicaciones o por buscar soluciones para el problema en este caso, del Piñeiral, ¿no? Porque ya no es cuestión de que nos den más o menos información a nosotros, que también es su obligación, ¿no? Sino buscar soluciones para el problema que tenemos en el Piñeiral. Pero se les ve que no tienen interés ninguno. Desde luego, su antecesora, por muchísimo menos, me llamó terrorista medioambiental. No me quiero imaginar si estuviera aquí la señora Elena Arias, lo que le podría llamar a usted ahora mismo. Porque lo que pasó actualmente en el Pinar es muy grave. Es un daño medioambiental muy grave. Cortar pinos que estaban dañados no es un daño, pero lo que hicieron ahora de inundar el Piñeiral, tal y como lo hicieron durante semanas, sí es un daño medioambiental muy grave. Y aquí le importa poco. Es decir, se estaba inundando el Pinar y el alcalde paseaba por allí que daba gusto, sin importarle ni siquiera que pararan las inundaciones. No lo de la cabeza, porque lo estuvo permitiendo. Es decir, lo permitió. Es decir, si no, no se habría hecho. Si el alcalde no quisiera que se hubiese hecho, no se haría, desde luego. Así que la responsabilidad es suya, no de otros. ¿Vale? El último responsable en este aspecto del daño que tenga el Pinar es suya. Por lo cual, no le dé a la cabeza, porque es así. Es que ¿qué le voy a pedir? Porque realmente es que no hay documentación, no hay explicaciones suficientes. Venimos a una comparecencia de humo, porque realmente venimos aquí a pasar la mañana, por lo que se ve, a desahogarnos la oposición con ustedes y vosotros mirando para el aire y escurriendo el bulto, porque ni siquiera su trabajo han realizado. Ni siquiera han apuntado cada una de las preguntas que hizo la oposición para contestarnos en orden y de manera correcta. Es que no tienen ni siquiera esa educación y ese respeto por nosotros de ir apuntando cada una de las preguntas. Por lo cual, realmente, sinceramente, sería para levantarse e irse, porque realmente hacen perder el tiempo a nosotros y a los cabaneses. Señora García. Sí, bueno, como di o meu compañeiro Carlos, aquí contestacións moi livianas, seriedade ningunha, responsabilidade cero, pelotero, porque aquí contestación, preguntáballe, vou repetir 3 ou 4 que se me quedaron así, bueno, xa non me convence moito o resto, pero bueno, se encargou por parte dos técnicos municipais ou algunha empresa externa experta na materia a facer estudios sobre o impacto medioambiental, porque a min eso de fiarme do informe que faga Augas de Galicia dunha obra que estaba executando ela, me dá la risa, vamos. Nos vamos fiar, además, duns informes futuros que nos van facer, porque non previos, nin no momento en que foi o impacto gordo cando estábamos coas lagunas de Doñana no Pinar. Eso xa me parece surrealista. Tamén lle preguntei se coñecemos o prazo de remate das obras, aproximado, seguro, definitivo, tampouco se me contestou. E, por último, quería saber, pero seriamente, se o alcalde reflexionou ten a responsabilidade suficiente, porque a ningún dos da oposición non o parece, de toda a afectación que ten o Pinar, de todo o que lle afectou aos veciños, ao comercio,
se lle parece que é responsable un alcalde que permite que suceda todo isto no termo municipal, sexa de Augas de Galicia, seña de Perico los Palotes, que me da igual. Non me parece responsable. Señor Varela. Ben, dicía na miña primeira intervención que temos un alcalde que é forte cos débiles, débil cos fortes, e hoxe vivimos aquí tamén unha nova cousa, que a primeira vez que se ve nun pleno, e é que despois de 10 meses que levamos de legislatura, é a primeira vez que cando se fai unha comparecencia non comparece el. Nos plenos habitualmente, cando se pregunta ao Concelleiro de Educación, a Concelleira de Turismo, a calquer concelleiro, non os deixa contestar nos plenos. Responde el, fala por todos os concelleiros. Hoxe actúa diferente. Hoxe, que ten que comparecer o alcalde, lanza os leóns aos seus concelleiros. No reboa Manolo, tes un papel hoxe importante. Vemos que temos un alcalde ausente que se agocha detrás dos seus concelleiros hoxe para non dar a cara unha vez máis. Pero como dicían os compañeros do PSOE, fixeron unha rolda de intervencións, comparece a oposición primeiro que o goberno, e ademais non responden as preguntas, porque non tiveron nin a decencia, nin a mínima decencia de apuntar as preguntas para respondernos. Entón vamos a repetir. Segue considerando vostede, alcalde, porque foron súas as intervencións, que a culpa das inundacións son dos veciños? Por que tardaron tantos meses en reparar o que rompeu a empresa ata esta semana? Quen tomou a decisión dos achiques para o Pineiral? Foi vostede, porque vostede era o que estaba ali. Tomou na vostede ou soamente a permitiu? Cal vai ser o estado desa zona de cara á tempada de verán? Como se vai a compensar os establecementos que teñen a concesión para a instalación dos postos no paseo que non puderon montalos coa conseguinte perda económica? E deixo aí, porque o resto de preguntas fixémolas, responderon o que quixeron. Bueno, non estamos de acordo coas respostas, pero podemos considerar que están respondidas á súa maneira. Non ten un nivel tan baixo que non íbamos a esperar que nos deran máis explicacións. Entón, pues, tampouco vamos a reiterar, as teñenas aí. Eu aconsellaríalles que nesta segunda intervención pues, afondasen novamente nas preguntas que formulamos a primeira e especificamente que volveran a responder estas porque ni siquiera as tocaron. Grazas. Señor Pesareño. Ben, entón a nosa conclusión é que todas estas actuacións que fixeron aí non constan, non existen. Se para este pleno, vendo o expediente, o único que pasou foi que Augas de Galicia se puxo a facer unha obra en convenio co Concello de Cabanas que tiña unhas autorizacións moi limitadas de costas do Estado porque as barbaridades que estaban ao principio eran terribles. Unha obra moi complexa, iso tamén creo que está bastante claro, que non a viron vir, as causas, bueno, que podía causar, porque hai cousas que se deben de prever. Hai cousas que se deben de prever. E actuar nunha zona inundable, nunha obra desa envergadura, cun simple corte dun tubo, que non era problema de la hojarasca. Non era problema de la hojarasca. A hojarasca é moi bonita para facer unha foto no Facebook. Preciosa. Pero, para a realidade, o mundo real non vai pola hojarasca. O mundo real vai por tomar decisións políticas. E decisións políticas cando hai que tomalas. Esta oposición, que polo que nos respecta, intentamos, dende o primeiro día que entramos aquí, que se fixese un informe sobre as inundacións. Estamos esperando aínda por el. Hoxe tiñan unha oportunidade de achegalo neste expediente. Por lo menos, dicían, bueno, pues a ver se facemos algo para resolver ese problema, pero que nin siquiera temos as ferramentas básicas para traballar, porque temos un goberno mudo. Non ten nada que decir. O goberno políticamente pode falar cando ten informes de policía local en riba da mesa. Informes dos servizos técnicos municipais. Informes ambientais, neste caso, a zona do Piñeiral. Informes sobre a situación de inundacións. Cales son as causas das inundacións? Que se lle cortou un tubo que saía directamente ao mar?
á zona. Pois miren o que causa. Unha represa, fan un embalse e a inundarse as augas. Vivendas que non é verosímil botalles a culpa porque vivendas que están feitas desde os anos 50 do século pasado, desde 1950, que nunca se inundaron, iso sabe todo o mundo, todos os veciños que o toman de risa, dicir, vamos a ver, pero como lle pode botar a culpa a ninguén cando esas vivendas están feitas desde os anos 50 e nunca sufriron unha inundación? Nunca. Pregúntelle ás persoas maiores, pregúntelles. Estou falando dos primeiros chalés, que foron os que se inundaron, cando esos chalés están feitos en alto. Por que se inundaron? Porque se lles cortaron as saídas das pluviais, evidentemente. Coa obra anterior. Empezaron a inundar en 2022, perdón, no Nadal, precisamente, que houbera unha familia afectada aí, que viñera de aluguer, e a ninguén se lle acordou que podía pasar un problema. Ata que pasou. Dende o noso punto de vista, que vai pasar coas cantidades de areas que hai aí? Que vai pasar con todo o escombro que botaron do Concello de Pontedeume, de toda a volta, eu non sei o que botaron aí. Eu xa perdi o control. Porque hai unha parte que da obra, efectivamente, pero outro que foi quedando, que trouxeron de Pontedeume, de feito. E nunca se retirou. Que vai pasar con todo iso? Iso retíranse nun mes. Teñen prevista, teñen un plan de retirada. Neste expediente deste pleno non vemos nada. Teñen un plan de reutilización ou de actuación para repartir a area que está neses grandes montes? Bueno, o Costas do Estado exixíullelo para a fosa séptica que van facer aí. Pero para o tramo anterior, en principio non hai nada. E a nos sorpréndenos que non se lle pedise a Costas do Estado un plan de actuación, é dicir, en que se vai reutilizar esa área? Non se pode reutilizar na praia, que reutilizarase noutro sitio, porque hai sitio de sobra por aí para botar esa área na zona de duna, perfectamente. E na do Piñaner tamén. Non hai ningún problema. Pero hai un plan. Eu non vexo nada, porque neste pleno é que non nos informan de nada. Vemos outra vez que temos un goberno mudo. É dicir, nós podemos facer preguntas, pero que se non temos nada sobre o que preguntar, que estamos dicindo? Que nos conte unha milonga? Eu xa, de milongas neste pleno, xa estou cheo, moi cheo. E os veciños tamén, xa yo digo. Porque ata os veciños foron a investigar onde saía o aliviadeiro. Imagínense a preocupación que causaron. Os veciños ata saben a día de hoxe onde saen as augas residuais do Concello de Cabanas. Cando se tupen os tubos. E teñenlo que vir explicar a nós, porque nós non somos capaces de velo aquí, neste pleno, porque nos teñen así, cunha venda nos ollos. Por qué? Pois porque este Concello é así. É un Concello que de ti pa min xa amañamos, e xa está, e vai facendo que malo será. Non é, as cousas non son así. E máis cando estamos afectando bens de moi especial relevancia para este Concello. Porque a min dixeron, pero que fixestes ali en Cabanas? Preguntáronme, pero que fixestes ali en Cabanas? Eu dixen, que fixeron? Porque eu, a día de hoxe, ainda non sei moi ben cales son as explicacións, nin as xustificacións para facer o que fixeron. E neste pleno tampouco os acabo de escoitar. Pregúntolle, que xustificou todo iso? O mal tempo? Miren, o mal tempo non pode ser o único factor. Habendo propostas en riba da mesa que lles indicaban un camiño para evitar males maiores. Porque se pode dicir, que a oposición non fai nada, a oposición non está. Non, a oposición desde o primeiro día que entrou aquí. En este tema, concretamente, saben perfectamente que propuxemos un informe de inundacións. A día de hoxe, tampouco temos. Eu, sinceramente, é indignante traballar nunha corporación municipal que non é capaz de termar dos seus bens. Nin eso.
E como tal a culpa Augas de Galicia e os veciños, xa está todo resolto. Eu creo que esa non é a nosa maneira de traballar, e o mínimo que tiña que facer esta corporación, que tiña que facer o goberno local, porque é o que ten o mando para iso, é mandar e facer informes. Agora, a posteriori, eu con polo que podo ver, non se vai facer nada porque non se sabe, o que non se ve, non se estuda. Entón, botaron a alfombra por riba, o lixo debaixo, e xa virán as consecuencias no futuro. E así creo que non se poden facer as cousas. Respondan, se queren, senón, pois, xa sabemos o que hai. Ben, eu penso que máis alá de informes que haxa todavía pendentes ou non, que máis e que menos que se pase por aí sabe a situación perfectamente. Falaba vostede, agora irei respondendo as preguntas, falaba vostede de este tipo de situacións. Eu quero lle lembrar o estado na que estaban as tuberías, con 50% de area. E iso seguramente estea nun informe. E iso non é cousa de un mes, nin 2 meses, nin 3 meses, nin 4. Isto ven adolecendo unha falta de mantemento durante moitos anos. Respecto ás preguntas por orden das que tanto me indican, se encargaron informes ou empresas. Mira, agora mesmo hai un informe encargado a Augas de Galicia, que son os que teñen os biólogos, os profesionais da área encargados deste, e tamén nos consta que a demarcación de costas estivo ali, tomou acta de todo o que estaba sucedendo, e os seus técnicos avaliarían tamén o impacto desto, co cal hai dúas administracións distintas que estaban ao tanto ou están ao tanto desta situación, e as dúas o están evaluando. As dúas con persoal máis axeitado para facer un informe medioambiental que o Concello de Cabanas, que evidentemente non ten a ningún biólogo nin nadie da rama. Polo tanto, á espera de que cheguen estes dous informes, é o que temos que facer, esperar a que cheguen. Mentres tanto, non podemos pronunciarnos. En canto ao plazo do tempo, a obra ten un plazo do mes de maio para rematar, e ten tamén un mes de prórroga que sería o mes de xuño. En principio non esperan agotar o mes de xuño na súa totalidade, esperan rematar antes. Era mes de maio e, se acaso, 1 ou 2 semanas do mes de xuño. Repito, a día de hoxe, en función da meteoroloxía, tamén avanzan máis rápido ou máis lento, en función do tempo que haga. Se reflexionei con respecto aos danos ás empresas e á veciñanza, efectivamente, reflexiono nesta e noutras outras cousas. Evidentemente, falo tamén coas empresas da zona, falo tamén cos veciños. Eu mesmo son veciño da zona e sei perfectamente como están, o que pasan e o que teñen. Agora mesmo non temos tampouco ningunha solicitude de remuneración de daños de ningún tipo a ningunha empresa, de tela habería de avaliarse, pero eu me gustaría retrotraerme tamén un poquinho no tempo. Quero lle lembrar cando comenzou a primeira fase e baleiraron na primeira fase un hotel de xente, e apareceu o dono do hotel por aquí pedindo reclamacións ou explicacións de por que tiña o hotel baleiro nunhas datas, ademais, da primeira fase. Pero por se non ten memoria, lembro eu, porque vostedes estaban no goberno na primeira fase e por aquí apareceu un empresario que tiña o seu negocio completamente baleiro por culpa da primeira fase. Podo preguntarlle que fixeron vostedes naquela época, se reflexionaron e se lle indemnizaron. Se lle indemnizaron. A mesma indemnización que fixeron vostedes. Eu estou a dicirlle a ver se vostedes indemnizaron ao establecemento daquela época, porque a lo mellor o indemnizaron e eu ainda non o sei. Entende? Con respecto ás preguntas que facía o señor Varela, os meses que se tardaron en reparar a tubería foi porque houve que facer un contrato menor que o fixo Augas de Galicia. A decisión de achecar o Piñeiral foi dos servizos de emerxencia, os cales tomaron a decisión en base aos seus protocolos. Eu non tiven nada máis que decir, eran os profesionais da zona. O estado da zona, como xa lle dixen, depende dos informes pedidos a Costas e Augas de Galicia.
E a mesmo lle respondo mesmo en canto a como se compensa os establecementos. Por agora, polo de pronto, aínda non hai ningunha solicitude de ningún establecemento que reclame nada. En caso da vela, remítome a ver como vostede resarciu na época no que vostede estaba no goberno como responsable medioambiental de urbanismo, se non lembro mal, cando hubo un establecemento baleirado moi importante e apareceu o dono aquí pedindo explicacións. Vale? Entón, bueno, esperaremos a que viñan os informes de Costas e de Aguas de Galicia. Ali pasaron técnicos de ambos. Hoxe foi mesmamente a última reunión que tuve co xefe de Augas de Galicia. A vindeira semana, por responder á pregunta do señor Pérez Sardiña en canto á area, se todo vai ben e me confirman a data, a vindeira semana haberá tamén outra reunión na Consellería para saber que se fai con esa arena e exixirlle que se a leven a tramiten no seu destino canto antes. Eso, que a traten adecuadamente. Terán que ver o que teñen que facer. Eles terán que decidir o que queren facer con ela. Causa da obra. Causa da obra. A eles me remito, eles son os que me citan a petición mía para falar desa área. Sí? En serio? Sí. Vale. Será tratado nunha reunión con eles a vindeira semana, é o que lle podo Vale. decir agora. Bueno, pois os investigarán, non se preocupen. Segundo, xa está, segundo punto da orde do día. Además, anotei as preguntas e respondín. Non creo que non falta ningunha. Anotei as preguntas e respondínas. Segundo punto do día, comparecencia sobre actuacións de membros do goberno local sobre as obras da ponte do Eume. Aí, pois, tamén é unha obra que está ocorrendo con normalidade, non sei cales poden ser as preguntas que teñen e, polo tanto, doulles a turno a quenda de intervencións para que formulen as preguntas concretas que teñen sobre esta obra. Señor Ladra. Muchas gracias. Bueno, me encanta que en su última intervención, como en el anterior punto, pues se dedique a acusar y después no deje replicar. Pero bueno, quiero recordar que la reclamación a la que hacía usted referencia en el anterior punto, hubo una reclamación a Aguas de Galicia, no al Concello, y se la desestimaron. Quiero recordar. Si no, le puede preguntar a usted a él, ya que le informó de eso, también le puede dar a informar de que le desestimaran la solicitud de indemnización, que a quien corresponde indemnizar en este caso sería Aguas de Galicia. Sobre este punto, sobre el punto número 2. ¿Y no entiende por qué se lo metemos? Pues fácil. Porque se lo hemos preguntado en varios plenos, y le hemos pedido tener unas comisiones específicas para tratar este tema porque estábamos completamente desinformados de la evolución de las obras, de cómo iban a ser, cuándo iban a empezar y que ni siquiera la corporación, los miembros de la corporación habíamos visto pues, ningún tipo de documentación, ni permisos, ni proyecto, ni absolutamente nada. Entonces llega un punto pues, que efectivamente pues, tenemos que pedir esta comparecencia para que el alcalde explique la situación de las obras, cómo se van a realizar, qué tipo de trabajos se van a realizar en la zona de Cabanas. Y bueno, al final, pues poco a poco lo vamos viendo los vecinos y vecinas y la corporación, ¿no? Es decir, al final estamos viendo pues, que están ocupando toda la rotonda, que están ocupando todo el aparcamiento de la rotonda, no sabemos durante cuánto tiempo, ni qué van a hacer en cada lugar. Bueno, básicamente que dé explicaciones y que nos explique cómo van a ser la evolución de las obras, ya que ni en los plenos ordinarios ni en las comisiones pues informa, por lo menos que dé aquí ya no solamente a nosotros, pues sino a los vecinos y vecinas de Cabanas la información necesaria sobre esto. Vamos, una comparecencia sobre las obras, lo que le pedimos, no hace falta ser muy listo para saber lo que hay que hacer. Señor Varela. Moitas grazas. Ben, neste punto imos falar sobre as obras da Ponte de Pedra e creo que vai ser
unha boa mostra para volver falar da súa desgana, das poucas ganas que teñen vostedes de traballar e de facer nada. Novamente estamos ante unha actuación que é necesaria. A Ponte de Pedra necesita obras polo seu mal estado. Evidentemente, como en toda obra, sabémoslo, pues, se temos obras na casa en algún momento, vai haber molestias. E unhas molestias que, a pouco que se coñeza a dinámica de circulación na zona, sabíase que iban a ser notables. Nos isto vímoslo vir moito antes do comezo das obras e por iso propuxemos no seu momento reconducir o tráfico pasante, é dicir, esa xente que pasa pola ponte non para ir de Cabanas a Ponte de Eume, sino para ir máis aló, facelo pasar levantando a peaxe da P9 en todo o tramo ata Miño. E aquí temos a primeira instancia de desgana e tamén ata certo punto o seu talante antidemocrático, porque unha vez aprobada a moción do Pleno, o alcalde tarda máis de 2 meses en trasladar ao acordo plenario os organismos dependentes do Ministerio de Transporte, desde o 29 de novembro ata o 2 de febreiro, casualmente, cando comezaron os problemas de circulación na ponte. Aquí cabe tamén facer un inciso de que o Goberno Central, que o ministro Puente, ven de responder ao noso voceiro parlamentar que non considera necesario levar a cabo ese levantamento das peaxes. Por certo, en contra do que opinan os seus compañeros do Partido Socialista aquí en Ponte de Eume e en Cabanas. Como dicía Castelao, non virá de fora nin remedio nin esperanza. Pero volvendo a que nos atinxe a súa actuación neste asunto, que faría un alcalde, xa non dicir digno de ostentar tal responsabilidade, senón simplemente medianamente interesado, pois que faría un alcalde que non estuvera absolutamente desganado? Nos consideramos que o primeiro sería falar cos responsables, coñecer o proxecto e a súa execución punto por punto para traballar para minimizar o impacto sobre a veciñanza que representa e poder trasladarlles a estas outras administracións toda a información e aos seus veciños, toda a información nunha obra na que, por certo, a comunicación das actuacións á veciñanza está sendo totalmente inadecuada. E que temos aquí? Pois, outra vez, un alcalde pasota, un alcalde ausente, un alcalde que choromiquea nas redes sociais, porque o alcalde do Concello do Lado vai ter unha reunión cos representantes do Goberno Central para saber das obras, porque ese alcalde estivo ben solicitala, non como a vostede, que non a solicitou, e choromiquea de que non o chaman a esa reunión. Un alcalde que pasa de defender o seu propio Concello, que permite que se sitúe un depósito de maquinaria, de materiais, non sei exactamente o que teñen aí, no lugar no que se iba a facer unha actuación propia do Concello, a instalación dunha área de caravanas, para que, por certo, o goberno anterior deixou conseguido financiamento. Temos agora un depósito aí, non sei de que imposibilita a súa execución. Un alcalde que non procurou alternativas de aparcadoiro en unhas obras que eliminan varios centos de prazas a piques de comezar a época de maior número de visitantes. Pero o sumo da desgana foi ver como a ocupar estas obras a rotonda da entrada do Concello, o alcalde decide ceder toda a vegetación que había nela ao Concello do Lado. Decidiu vostede ceder toda a vegetación que había nesa rotonda ao Concello do Lado por non saber que facer con ela. Isto é un desprezo polo Concello que goberna e pola súa veciñanza, pero sobre todo unha proba ineludible da súa falta de ganas e do enorme que lle queda o posto que ocupa. E ante toda esta opacidade no que ten a ver con esta obra, temos unha serie de preguntas básicas que nos gustaría que hoxe respondesen aquí. Poden sacarnos de dúbidas de que o que se vai construir na rotonda? Que afectacións ao tráfico están previstas a curto prazo? Vai haber novos cortes non publicitados? Está a obra agora mesmo seguindo o calendario marcado? Vai ser retrasada? Mantense a suspensión das obras durante o verán? En que condición vai quedar a ponte e as súas inmediacións durante esta suspensión? Que garantías dá o Ministerio para a fluidez da circulación en verán? Cal vai ser a súa actuación como goberno se a situación non mellora e os problemas de circulación se estenden ao verán? Cal vai ser a súa actuación se as obras non se finalizan no tempo axeitado? Como vai solucionar o Concello as previsibles problemas de aparcamento que teremos no verán? Moitas grazas. Señor Pesariña. Ben. Outra vez volvemos xa non é a primeira vez que como vostede temos un punto da orde do día que carece de expediente porque non hai ningún só documento neste punto segundo, ningún. E miren que o tiñan fácil, miren que o tiñan fácil. Tiñan efectivamente unha moción sobre o tema da gratuidade da P9 que descoñecemos o expediente, xa non sabemos de que imos preguntar.
porque non sabemos o que fixeron. Hai unha moción tamén, despois de pedirlle insistentemente que convocara unha comisión para falar deste asunto por todas as partes, por todos os grupos, por todo... levámoslo a pleno, aprobouse unha moción en pleno, nin siquiera abriron expediente. Podía dicir que sí, que non, ou que non se entende, ou quedar mudo. O alcalde mudo. Por iso lle digo que son o goberno mudo, o concello mudo e o alcalde mudo. Non se sabe que están aí. E vese nestas cousas. Vostede cree que o silencio é bon? Non, e menos nestes casos, cando están afectando a moitos veciños e veciñas. As mocións que quedan colgando no aire, non? Así, colgan por elas soas, flotan, levitan, e morren, e xa está. Respecto ao pleno, polo que vemos, ningunha. Vamos, ningún. Imposible. E xa non digamos que a subdelegación do goberno, o 26 de setembro de 2023, chegoulles o proxecto da ponte de pedra. O 26 de setembro. Supoñemos que é por unha reunión que tivo vostede con anterioridade con demarcación de carreteras. Supoñemos porque nunca non lo dixo. Pero, porque tamén é mudo, responde. Entonces, ou non explica. En este caso, estamos tamén sen ese documento. Ou, a ver, se ese documento pesa moito, porque non se pode meter nos expedientes, o que queiran tamén hai ligazóns, hai way transfer, hai moitas cousas que se poden dicir, mire, o Concello de Cabanas achega aos membros da corporación o proxecto. Contestou-me un día, en plan despreciativo, pero eso ya es público. Falso. Iso non é público, señor alcalde. Está na plataforma de contratación do Estado, efectivamente, pero iso non o fai público, Iso non o fai público. Pregúntelle a técnicos da Xunta que lle poden explicar mellor, porque eu sí que o consultei. E ten ese documento aquí no Concello e non é capaz nin siquiera de decir que está aí, neste pleno. Este pleno sí que é público, señor alcalde. Este pleno sí que é público. E quen participamos aquí exercemos funcións públicas. Polo tanto, dentro das nosas funcións está coñecer a documentación que está na corporación, bueno, que está no rexistro, e nos expedientes. Por que llos pedimos? Por deporte? Eu creo que non, É no exercicio das nosas funcións, e vostedes están impedindo o exercicio das nosas funcións de control. Claramente, cos precedentes que ten, pensa vostede que lle beneficia isto moito? Eu creo que non, Eu creo que non. En este caso, somos capaces de coñecer, mas que de maneira externa, o proxecto. Externa. Falta, desde que chegou ese proxecto no mes de setembro ata hoxe, unha soa reunión, comisión ou o que queiran, onde se poidese falar do proxecto. Nin unha soa. O Concello de Cabanas, mudo. Saben que no expediente están as alegacións do Concello de Pontedeume? Sábeno? Leron o expediente? Leron o documento? Eu non sei se o leron, creo que non. No expediente constan as alegacións do Concello de Pontedeume, e son bastantes. Do Concello de Cabanas? Cero. Ningunha. Non lles parece sintomático? Os comentarios que fiz na primeira moción, bueno, na primeira comparecencia, son trasladables perfectamente a esta segunda. Perfectamente. Temos un concello que non existe. Cando ten que estar. É un problema político, evidentemente. É un problema político. Entón, se non son capaces ni siquiera de trasladar ese documento ao expediente, ese documento que responde a algunhas preguntas que se facían aquí, pero
son competencia do Ministerio de Fomento, efectivamente, as obras, pero, home, se o Concello de Pontedeume presenta alegacións, por que Cabanas non as presenta? A miña sorpresa. A pesar de que lle comunican directamente desde a súa dirección de goberno o proxecto, e quedamos mudos. Que falou xa o alcalde todo, o amañou todo nunhas reunións desas, ou por mensaxes, ou non sei como fixo. Como fixo? Reunións, mensaxes, como está informado, como traslada toda esa información á corporación, vai nos dar conta de todas as reunións que tivo. Aquí, agora mesmo, que é o que lle estou pedindo, pregúntolle, solicítolle que nos dé a conta de todas as reunións que tivo, exhaustivamente, dende a primeira ata a última, e que se trataron nesas reunións. Iso é o primeiro que ten que facer. Supoño que terá información para darnos antes de facernos as preguntas, porque documentación cero, exposición da situación cero. Comparecemos a oposición, outra vez. E a culpa ainda vai ser da oposición, non que se fagan aí que a ponte rompera. A menos fastidie. Que xa é o que nos faltaba. Ou tamén a dos veciños que se inunde, bueno, Aguas de Galicia, non sei. Nós do que fomos vendo por aí. Primeira pregunta, vostede toma en serio o pleno? Ou toma noso pelo? Eu pregúntolle. Xa non só os concelleiros, sino os veciños e veciñas que os están escoitando. Vostede verá. Segunda pregunta, que vimos aí unha información que eu supoño que sairía nas reunións que tivo, se tivo algunha reunión, non o sabemos, é que non sabemos nada. Que opina das consideracións da Policía Local de Pontedeume, porque a de Cabanas supoño que non era informe, houve informe da Policía Local de Cabanas, está por escrito, por que non está no expediente do Pleno? Nós podemos ler as declaracións da Policía Local de Pontedeume dicindo que as caravanas que non lles iba a influir a liberación da AP9. Bueno, para nós, non sei, tamén o vimos un pouco así, non? Porque, polo visto, ao final acabase montando todo igual. Pero, que ten que dicir deste informe da Policía Local de Pontedeume? Coincide a Policía Local de Cabanas? É que non sabemos nada, porque aquí é que non traen nada. É o impacto inmediato máis potente que hai, é dicir, porque é que é un punto de paso de moita xente por aí e non hai maneira de desviar pola AP9. Entón, nos preguntamos a ver que opinan ou se hai algo técnico, non sei, teria que habelo, porque no proxecto non hai nada. O Concello non fai os seus deberes, non sei. Tamén lle queríamos preguntar, porque isto xa está previsto, isto sí que estaba previsto no proxecto, elimináronse 120 prazas de aparcamento na Xunta da Farmacia. 120, contadas. Reais, un día de verán. 120. Porque aparecen saben as fotos estas do catastro? Bueno, pois conten aí os números, conten os coches. É moi fácil. Tivemos a sorte que nos pasou o satélite, xa nos fixo aí unha instantánea bárbara. Non sabían que había ese problema, non tiña nada que decir, non tiña nada que alegar o Concello de Cabanas desde o mes de setembro do ano pasado. Non tiña nada que facer por escrito, porque o Concello de Pontedeume fixo por escrito, non por mensajitos ni de palabra. Fixo como tiña que facelo. Como se resolven as cousas normalmente. Agora temos todo para aquí. De feito, en Cabanas, temos outra pregunta que facerlle. Que vai pasar con todas as parcelas afectadas para servizo da ponte, das obras da ponte? Porque temos unha relación de parcelas en Cabanas, dende o día 8 ata prácticamente as Salinas, un pouco antes de Río Cobo, afectados por usos da ponte. É dicir, que van botar aí? Escombro. Cabanas vai ser a escombreira de toda a volta. Outra vez. E o Concello de Cabanas queda mudo. Non ten nada que dicir. Porque neste expediente non di nada. Que van dicir a posteriori? Mire, sinceramente, agora xa deites a dormir porque lle caducaron todos os prazos. A súa obrigación era, a partir dunha comunicación oficial de subdirección de goberno, facer unhas alegacións, xuntar a corporación a explicar cales eran por puntos e sinais
todo o que había que facer, e todos os puntos fortes e débiles, e como podíamos resolver esa situación. Entre todos, vostede non chamou a ninguén, reuniuse con quen lle dou a gana, informou a quen lle dou a gana, e a día de hoxe, esta corporación non sabe nada. Por iso lle pido unha comparecencia, claro, para que dé a conta pública de todo o que fixo. E os demais tamén vamos a explicar o que podíamos facer e o que non. Que aquí parece que todos somos culpables, e non. Nosotros non foi por pedirlo, A oposición pideullo unha e outra vez. No. Vale. As consecuencias son súas, é a súa responsabilidade, por lo tanto. Sobre a retirada das plantas, que xa preguntan os compañeros de corporación acertadamente, o Concello de Pontedeume retirou esas plantas, non? Sí. O Concello de Pontedeume retirou esas plantas. Sabe onde as levou? Sábeo. Pregúntolle. Sabe onde as levou? Anote esa pregunta. Nós sí. Cree vostede que non había sitio en Cabanas para poñelas? Cree vostede que non había sitio en Cabanas para poñelas? Hasta os operarios de Pontedeume lles dixeron aos nosos operarios, lles deixaron as plantas, e non se ría, deixaronlles as plantas máis difíciles de manter, as que non quere nadie. O repuallo, que lle chamamos por aquí. Saben o que é o repuallo? Pois é iso. O sea, as que non quere ninguén, esas deixaronas para aquí, plántenas no parque. De verdade. O sea, ata iso. Ata iso. Chegamos ata ese extremo. Apareceu algún responsable político deste concello na rotonda cando se estaban retirando esas plantas? Apareceron ali. Presentáronse ali. Foron ali. Non, verdade. Aí había oliveiras, había outros tipos de plantas que estaban unhas ramalladas aí así un pouco complicadas, había azaleas. Non temos inventario municipal, pero todos pasamos pola rotonda e máis ou menos vemos o que hai. E vimos os tractores de Pontedeume como cargaban e levaban para outra parte. Moi ben. Concello, mudo. Goberno, mudo. Alcaldía, muda. E non se pode botar a culpa a ninguén máis que a vostede, A ninguén máis. Porque, ademais, estuvo mudo. Porque, mire que sempre fala contra a oposición, fala co que faga falta. Pero, ai, no, que me levan unhas plantas, que as leven total, quítanos un traballo. Esa é a maneira de razón que ten este concello. Non seu máximo representante. É esa. De verdade. Creo que está complicado isto, Entón, denos explicacións, porque como papéis non teñen, é que ni siquiera teñen un informe de policía local de que, mira, o Concello de Pontedeume levou as plantas. É que non teñen nin disculpa. Non teñen nin iso. Que lles vou contar? Para que está a policía local? Digo eu, Eu supoño que falaría antes co alcalde de Pontedeume, supoño. Espero a súa resposta. Eu estou llas votando porque que xa que quere que lle diga. Supoño, non? Daría yo gratuitamente, claro, porque antes non hai asociacións aquí para repartirles ese material, non? Ou algún, que non todo é asumible, pero algún sí. Non hai asociacións neste concello. Se o concello non as quere, pregúntolle. Pensen. Bueno, vamos a ver, sobre o tema naturalmente, as obras esas son complicadas, van molestar, vai haber caravana por aquí, vai haber caravana pola zona de Pontedeume, eu penso que vai ser inevitable, non sei se algunha idea teñen, pois bueno, me parecería ben contemplala. Sí, naturalmente desde o Concello de Cabanas, mas desde Pontedeume, como saben,
solicitouse a gratuidade da peaxe. Pero, bueno, a ver, estamos á espera, a ver que pasa, pero, bueno, moi boa pinta na ten. O do proxecto, bueno, eu tiño entendido que o proxecto, a obra de dominio público, eu tiño entendido que se pode mirar na plataforma de contratos do Estado. Bueno, eu tiño entendido eso, pero, bueno, se non se pode, pois, mirarei no entonces. Bueno, despois, respecto ao tempo de ejecución da obra, bueno, ahora van traballar hasta o Brao, no Brao van parar, retomarán despois no mes de setembro, perdón. Sobre o tema do aparcadoiro, en un principio, temos o acordo coa empresa, a falta do que nos digan no Ministerio de poder utilizar o aparcadoiro eso agora como os terreos como aparcadoiro durante mentre non traballen as obras, mentre non estian traballando, naturalmente. A ver que nos contan. O respecto aos setos, sí, que nos comentaron de se queríamos, naturalmente, reubicalos en algún lado. A verdade é que tampouco lle encontramos moita ubicación. Cadrou bastante mal. Naquele momento hasta tiñamos un operario traballando solo, aquí no Concello, entre baixas e vacacións. Bueno, entendimos que como temos o obradoiro a medias con Pontedeume, pois que podían utilizar ali no tema para que as plantasen ali en Pontedeume. Bueno, pouco máis, non sei. Despois, en temas de reunións ou eso, pois é o alcalde. Sí, vamos a ver. Bueno, xa cando falan dá a sensación de que a rotonda e a parcela de atrás é nosa. E de feito chámame moito a atención a intervención do señor Varela porque di que deixou aí unha subvención para un área de autocaravanas preparada e demais. Non o dubido, estaba moi preparada. O único que se lle olvidou foi ter a disponibilidade do terreo, que non a tiña. Pois non se lembran moito. Porque, evidentemente, o Ministerio de Fomento vai facer a súa obra da Ponte da Pedra e o falado pola área de autocaravanas vailles importar pouco. Había disposición. Bueno, pois se ve que as obras cambiaron esa disposición. Entonces, vostede deixou a área de autocaravanas moi preparada, o malo é que non estaba a disponibilidade do terreno por escrito, xa que tanto lle gusta a vostede os escritos, non? Entón, nós tivemos varias reunións co Ministerio de Fomento. Primeiro, para falar desto. Segundo, para falar dos plazos da obra. E terceiro, para tamén saber como iban poñéndose. Porque, ademais desta área ou desta parcela onde iba a área de autocaravanas, hai que lembrar, que ainda que non hai inventario público, que a rotonda é do Ministerio de Fomento. A rotonda é do Ministerio de Fomento e os setos son do Ministerio de Fomento porque estaban na rotonda. Entón, é o Ministerio de Fomento o que ofrece os setos. Porque quen lle escoite falar parece que os setos son do Concello de Cabanas. E os setos non eran do Concello de Cabanas. Os setos eran do Ministerio de Fomento, que é o titular da rotonda e que non a ten cedida ao Concello. A igual que a parcela. Vale? Entón, das reunións tidas con Fomento, mantivemos unha o ano pasado, outra en febreiro, se non lembro mal, e unha última en marzo, xa incluso aquí, na que asiste a Policía Local de Pontedeume, a Policía Local de Cabanas, o alcalde de Pontedeume e os técnicos de Fomento, así como os técnicos da empresa que está a desenvolver as obras, que é onde se toma ou se fala respecto ás consideracións que fai a Policía Local de Pontedeume da autopista e que a súa apertura pois non tería un maior impacto no tráfico. Nós nese sentido discrepamos. Eu penso que tería un gran tráfico, non tráfico de proximidade, evidentemente, pero sí que aliviaría moito o tráfico respecto ao tráfico que entre outras áreas xeográficas máis afastadas e que pasan por aquí polo medio. Sí, eu penso que o desviar un tráfico por autopista aliviaría moito a carga que teríamos aquí. Actuacións en caso de alargarse? Non, pola miña parte todavía non hai nada pensado. Primeiro habería que ver se se alarga ou non se alarga. Ímolo ver.
E logo, en caso de que se alargue, pois veríamos que actuacións ou que reclamacións ou que solicitudes faceríamos. Non imos poñelos antes. As obras, como xa lle responderon, se paran en verán. Os cortes de tráfico a corto plazo non están previsto ningunha afectación a corto plazo de tráfico. Quedaba aquí o asunto de que, bueno, é unha obra que fai unha empresa de dilatada experiencia, a está desenvolvendo por agora ben, por agora vai estar traballando coas probas que fixo dos pilotes e as mostras que sacaron, e ata finais de verán non se espera que teña ningunha afectación ao tráfico. Teñen incluso oficina aquí e están usando a área que está máis próxima á rotonda con a intención de facer aí o acopio de materiais. Como repito, é un terreo deles e, polo tanto, o usan como eles queren, porque non é do Concello de Cabanas. Nunha desas reunións, concretamente a mantida, se non lembro mal, foi na de marzo, solicitouse que ese terreo, que é deles, xa que no verán non o iban a usar porque iba a paralizarse a obra, quedase disponible para as prazas de aparcamento que o señor Pérez Sardiña citaba recentemente. Por parte da empresa que fai a obra, díxose que non había ningún problema e que o iban a deixar todo preparado, e estamos pendentes da resposta do Ministerio de Fomento para ter a luz verde e a confirmación de que poderá ser así. Entendemos que, co visto bo dos que levan a obra e deixando o terreo preparado, non debería de haber ningún obstáculo, nin impedimento para que o Ministerio non cedese o terreo no verán para aparcamento. Así o entendemos, xa que a propia empresa que fai as obras di que está completamente a favor. Estamos pendentes. Quen de intervención, señor Ladra? Muchas gracias. Bueno, pues otro punto más que pasamos por él sin ningún tipo de documentación, ni previa ni a posteriori, ¿no? Es decir, igual que en el punto anterior, bueno, para si tiene algún informe, alguna... No hay nada. Aquí desde luego informes, documentación, nada, ¿para qué se va a hacer? No es necesario. Y menos para darle a los miembros de la corporación, a sus compañeros de la oposición. Ni siquiera son capaces de subir el proyecto al expediente, ni... Bueno, en fin. Una vez más, que es algo un poco anecdótico, ¿no? Es decir, el tema de los setos. Pero bueno, es una manera que tienen ustedes de proceder. Y curiosamente, igual que en la obra anterior, al final siempre hay un culpable tercero, que es en este caso carreteras. Yo discrepo, es decir, discrepo de que sea carreteras el culpable, de que se los haya llevado otro concello, y discrepo que no hubiese ningún tipo de conversación entre ambos concellos por el tema de los setos. Discrepo. Pero bueno, al final los setos están en Pontedeume, no están en Cabanas, y se pudieron plantar en Cabanas, porque medios había, porque había un obradoiro, y hay un obradoiro, que los pudo replantar en esta zona de aquí. Vale, y dudo mucho de que tengo mis serias dudas y bastante convencido estoy de ello, que no fue Carreteras quien dijo de llevarlos para Pontedeume. Pero bueno, si usted se queda más tranquilo así, muy bien, créase sus propias mentiras. En caso de que un hipotético no se pueda liberar la parcela del aparcamiento, ¿qué planes tiene usted ahora mismo? Porque cada vez Cabanas está quedando con menos aparcamientos. Es decir, los poquitos que había, al final o lo están cerrando o lo están ocupando por aparcamiento. Así que, ¿tiene algún plan B? ¿Algún plan C? ¿Tiene alguna idea? ¿O solamente deja pasar el tiempo? Sabemos perfectamente que las dos parcelas de ocupación son de carreteras. Obviamente, tanto la rotonda como la parcela de donde están haciendo la ocupación, donde está el famoso aparcamiento, ¿no? Pero, bueno, al final habría sido beneficioso que no solamente toda la carga de obra de zonas de
de almacenaje de materiales y de casetas de obra estuviera solamente en Cabanas. Y ahí, hombre, al igual que el concello vecino, muy bien hecho, alegó ciertas cosas. Habría sido interesante que el alcalde de Cabanas y el gobierno de Cabanas hiciese alegaciones para defender los intereses generales del concello de Cabanas, lo cual pues, no hizo. Es decir, al final, pues vale, ya está, acepto todo y punto. Y creo que no es así. Es decir, mínimo intentar, bueno, pues compensar de alguna manera. Pero ya pasaron la época de delegaciones y ustedes no hicieron absolutamente nada. Es decir, sabemos perfectamente que son terrenos que no son municipales, pero están dentro del concello de Cabanas, por lo cual el concello de Cabanas sí podría poder haber dicho algo. Al menos dar la pataleta, que ni eso ni siquiera quisieron hacer ni supieron hacer. Bueno, es que tampoco voy a decir mucho más porque de verdad es que como no dicen nada, ni hacen nada, ni dan información de nada, ni dan documentación de nada, la verdad es como estar hablando con una pared. Así que bueno, si me contesta esto, pues mira, tampoco contesto al 100% a mis compañeros de la oposición, así que tampoco voy a esperar mucho de ustedes. Señor Varela. Moitas grazas. Eu recomendaríalle que, en lugar de vir a un pleno pensando en facer oposición á oposición, que era mellor que se preparase os plenos. E sobre todo, cando ten unha comparecencia. Ten unha comparecencia, prepare esa comparecencia, porque sabe que lle van a preguntar por esos asuntos. É como ter as preguntas nun exame. Ten as preguntas e ni siquiera prepara o exame que ten. Mire, dicir que carreteras, porque te sexan os terreos deles, poden facer o que queiran, hai que collelo con moitas pinzas, está en camiño de Santiago, eso en primeiro lugar. E en segundo lugar, se un alcalde ten vontade de facer algo, hai cousas que están ocupadas en terreos de outras entidades, como pode ser Centro de Interpretación, tamén está en terreo de Costas, falouse con eles e se fixo aí. El proxecto tamén estaba falado e eles tiñan vontade de estudar outras ubicacións para eses depósitos de materiais, porque nós falamos con eles. Estuvimos ali reunidos con eles, presentamos a idea, fixeron algún cambio, porque de feito nos pensábamos que esa área de caravanas tuese unha entrada por un punto no que pues, consideraban que non era xeitado e se valorou unha segunda opción. Estaba sobre a mesa esa valoración cando houve un cambio de goberno. Si se quixeran, si vostedes tiveran a vontade de facer esas obras, de aproveitar eses fondos, eu, seguindo a boa vontade que había no Ministerio, entendo que deixarían facer esa obra, pero entendo que non hai interese, como non hai interese noutras actuacións que se deixan pasar e que se están deixando pasar. Nada máis. Señor Pérez Saltillo. Sí, parece curioso que insista no tema de público. A información pública prodúcese cando se publica no BOE e se fai unha exposición pública dun documento. Ese é un documento público. O que se publica nos contratos do Estado non son documentos públicos. Documento desta corporación, que ten que tratar esta corporación, é o que lle chegaron desde a súa delegación do goberno o pasado 26 de setembro de 2023. A día de hoxe non foi capaz de introducilo en ningún punto da orde do día. Xa nos está dicindo a súa intención é non facer nada. É simplemente pues, botarlle a culpa aos demais, utilizalo políticamente, e aquí os veciños que se apañen. Os veciños que se apañen. Se teñen que aguantar caravanas, pois mala sorte. Se teñen que, pois hai problemas aí na rotonda, hai problemas de aparcamento e tal, mala sorte. Nós non temos nada que facer, porque nada podemos alegar, non nos interesou alegar nada, e seguimos sen facer nada. Pero cuidado, a política é moi importante. Entón, vamos a decir que aqueles fixeron mal isto, os outros fixeron mal o outro, e xa estamos co dime direte e non resolvemos nada. Aquí estamos para que compareza, explique o que non fixo, porque xa está máis que explicado o que non fixo. Vamos, hombre, o dos setos, o das plantas, de verdade, que pouco coñece o dereito constitucionario de Cabanas. Vostede e a corporación, seguramente, non coñecen que hai unha figura en Cabanas que se chaman postas. Vostede sabe que é unha posta? Non o sabe, verdade? Bueno, pois teño yo que explicar. É unha árbore, unha planta posta nun terreo alleo.
esa planta posta nun terreo con autorización efectivamente tácita de Carreteras do Estado pertencía ao Concello de Cabanas. Non fai falta un inventario. Iso é público, porque todos vimos como poñían operarios municipais, vimos como os operarios municipais limpaban esa zona, vimos como se puxo aí alumbrado público municipal para o tema do Nadal, o que queiran. Iso seronse moitas cousas aí. Co aprobación tácita do Ministerio de Fomento. E agora resulta que o Concello de Cabanas non ten nada que ver con iso, non? Por qué? Porque non lle interesa iso, que leven por outro lado. A ver, por favor. É dicir, un pouco de interese polas cousas hai que ter. E que xa non se teña nin siquiera interese por unhas azaleas, pois sinceramente o seguinte paso para nós é dicir, pero a ver, usted de que se preocupa entonces? Non se preocupa da obra da ponte, non se preocupa, bueno, é dicir, a obra da praia xa vimos o desastre que houbo. Os servizos de emerxencia, segundo vostede di, porque dio vostede, porque non consta no expediente. Non, é que iso foi unha decisión dos servizos de emerxencia, de botar auga para o Piñeiral. Vostede non pinta nada en todo isto, vostede non existe como alcalde, é alcalde mudo. Vostede non fai nada. Nin di nada. E a conclusión que estamos sacando. Vostede mesmo está nos levando a esa conclusión. E con botalle a culpa a Xan e a Pedro, pois, de verdade, que iso non resolver os problemas. Iso é escorrer o bulto e outra cousa. Xa sabemos que é moi molesto estar nun pleno de comparecencia e xa sabemos que a vostede non lle gusta, evidentemente, porque así o demostrou durante todos estes meses, contumazmente, negando información á oposición, pero negándoa ata o extremo de non chegar ni sequera o documento básico que tiña que estar neste expediente. Bueno, xa digamos que as mocións, xa lle expliquei, somos extraterrestres aquí. Cando vimos aquí, presentamos unha moción, votamos, iso como se non existise. Así directamente. Pero nós non estamos mudos, Xa o aclaramos, estou explicando, ademais, outra vez. Me parece xa pitorreo que se desentenda o Concello de Cabanas dos seus propios bens. E, home, polo menos, Fomento tería a deferencia de preguntarlle ao Concello de Cabanas que facer con eses setos. Polo menos tería esa diferencia porque sabe que non facía. A ver, se os de mantemento miraban para os traballadores municipais dicindo, bueno, o de traballo que nos quitades. E a entrada de Cabanas, señor alcalde, vostede non o entende aínda. Eu creo que non. E se non é capaz de defendela ou de atender unha necesidade relacionada con esa entrada de Cabanas, que está a facer? Nada. Deixa facer e que sexa o que queira. Pero mire, comentaron agora mesmo que están facendo xestións para salvar cantas prazas de aparcamento nesa zona. Porque eu vendo os planos que hai de obra, de previsión de obra, de ocupación dese terreo de 120 prazas, sinceramente, aplicando o plano simplemente tal como está, con todos os elementos que están previstos nesa zona, quedan 6 prazas libres de aparcamento. 6 prazas libres de aparcamento e para iso fan unha xestión co Ministerio de Fomento. 6 prazas. Cantas son entón? Explíquenolo. Porque a min que me digan, no, estamos con Fomento conseguindo non sei cantas. Pero non me está dicindo cantas. Eu digolle, segundo proxecto, vostede conteme a milonga que queira, pero segundo proxecto, eu asegurolle que son 6 prazas nada máis. Entón, é o parto dos montes. Que está saindo de aí? Algo que solucione un problema estrutural? Non. Estamos perdendo o tempo. Como corporación, escoitando o que nos está dicindo. Hai que tomar outras medidas. Non faga como fixo no 8. Que alternativas ten? Se non lle sai iso, se quedan en 6 prazas, despois que vai ser? Aquí a risa. Teñen un estudo, teñen algo, un informe. Aquí no expediente do pleno non está, pero que temos que estar ás súas milongas. Outra vez. Ven aquí falar, pero papéis ningús. Entón, saben se vai haber algún corte inminente? Alguén falaba dunhas probas
Alguén falaba dunhas probas e hai un rumor sobre unhas probas que van facer. Porque está aí a máquina con todo iso. Entonces, non sabemos se iso vai ser agora, vai ser despois, cando vai ser. Nós non descoñecemos absolutamente todo iso. Porque nunca nos explicaron nada, ninguén. Vostede, polo visto, tivo reunións, pero aquí explícanos o que lle apetece. O que non sabemos nada. Pódeme explicar que fan unhos tubos que saen da rotonda para a Ensenada do Fabal? Eses tubos, para que son? Porque se van dunha zona en principio, aí nesa zona, precisamente onde están eses tubos, estaba prevista a colocación das instalacións auxiliares. Bueno, auxiliares relativas a cemento. Os silos de cemento. Está así no proxecto. Iban no Fabal, pero Costas díxolles, aí no. E aí foi cando cambiaron para a rotonda. Verdade? Eu deduzo iso, A min ninguén me explicou. Deduzo. Entón, tampouco nos está explicando todo iso. Eu non sei para que están aquí. Sinceramente. Xa non vou entrar noutras consideracións porque realmente non atopamos viabilidade ninguna, que non estamos atopando información relevante do que nos están dicindo. Simplemente un pim pam pum e non sabemos, seguimos sin saber. Respondan o que podemos facer agora porque non temos máis información. Por comenzar con vostede, non, evidentemente non son tan poucas plazas de aparcamento. Según teñen dito, ali quedará unha ou como máximo 2 casetas de obra e nada máis. O resto do terreo queda completamente baleiro. E, ademais, precisamente por estar ali traballando, queda cun firme axeitado para a circulación dos vehículos e que poidan aparcar. Co cal, facendo uso do seu estudo de plazas, o que ocupen 2 containers ou 2 casetas de obra, 10 plazas, 20, si que será exagerar, serían como moito as ocupadas. O resto da parcela quedaría completamente libre. Vale. Non ten coñecemento este Concello de ningún corte inminente de tráfico para ningunha outra cata. Non hai coñecemento ningún. Pero tamén podo supoñer ou entender que a lo mellor se algunha proba que están facendo estudan non lles dá ben, queren tal, a vindeira semana o poderían comunicar e facer unha cata a maiores, pero a día de hoxe non hai ningunha comunicación deste sentido. En canto aos tubos da rotonda, estes tubos son os que comunicarán efectivamente a máquina que estará facendo a pilotaxe do jet grouting na ponte e por eses tubos circulará a auga, o cemento e a enerxía eléctrica. Efectivamente, como vostede ben di, en primeiro momento intentou o Ministerio de Fomento facer as súas instalacións auxiliares na zona a que vostede facía referencia. Costas dixo que non, e trasladaronse para a rotonda. E agora enterraron estes tubos porque estes tubos teñen que ir dende a zona de acopio da rotonda ata o jet counting da ponte, que será onde fagan os pilotes de 20 metros de profundidade. Logo, en canto a rotonda, que era unha outra pregunta que tamén había feito, creo que foi a señora García, ali van as instalacións propias que necesita a maquinaria. Isto é un depósito de auga, un depósito de cemento, e unha máquina que o mete, fai a mestura con aire e o mete comprimido polos tubos. Pero bueno, é simplemente eso. Respecto ás alegacións que indica o señor Ladra, eu quero lle dicir que cando se presentou esta obra, quen estaba na foto era vostede. Co señor no aparcamento ao lado da cofradía de pescadores do municipio veciño, quero lle recordar. Entonces vostede tamén puido facer algunha alegación xa quixera, porque o proxecto presentouse casualmente antes das eleccións. Estaba vostede. E vostede estaba ali, bueno, tampouco me dixo a min no traspaso de poderes está este proxecto, consideramos facer esta alegación ou esta outra. E eu recibo o proxecto na data de setembro, a apenas unhas semanas de que empece a obra.
E que alegación van a facer á espera dunhas semanas de que empeza a obra? Porque faltaban semanas, estaba todo xa. Cando eu recibo o proxecto en setembro, estaba xa para empezar. Faltaban semanas. Faltaban semanas. En canto á reunión da área de autocaravanas, a que o señor Varela di, efectivamente, consta que o Ministerio de Fomento avaliou a posibilidade de emplazarse noutros lugares. Como xa lle digo, esas avaliacións foron totalmente negativas, incluso plantexaron ou baraxaron a posibilidade dun primeiro momento moverse non sei, a outros lados e finalmente o descartaron completamente, dixeron que esa era a área que iban a usar, que era deles, que viña así no proxecto e que non podía ser. Sí que dixeron que evidentemente cando a obra da ponte quedase totalmente rematada, se comprometían totalmente a ter a disponibilidade nos do terreno para facer esa área. O problema é que por prazos non chegamos. Non chegamos. E, por tanto, hai que buscar alternativas. Pero o Ministerio de Fomento, en calquera caso, respondendo a súa pregunta, denegou completamente o uso desa parcela para a instalación da área das autocaravanas. E indicou que se a desexábamos ter, non habría ningún problema, pero cando a obra da ponte acabase, que ten un plazo dun ano e medio ou 2. Estará aí. De acordo? Pasamos ao punto 3. Comparecencia sobre actuacións de membros do goberno local sobre o produto das fragas do EUME. Señor Ladra. Bueno, pues como en el punto anterior, como no da opción a réplica de absolutamente nada, voy a contestar las últimas acusaciones que hizo en el punto anterior. Porque se acostumbra en el último turno de intervención del alcalde a acusar a todo el mundo y después irse tan contento, ¿no? ¿Cuándo entró el proyecto de la obra del puente en el concello de Cabanas? Porque en ese momento es en el que hay que hacer alegaciones, señor alcalde. Es decir, la presentación a la que usted hace referencia es el anuncio de que se va a hacer esa obra, no del proyecto de la obra. En ese momento no había nada de ese aspecto. No había un proyecto realizado completo, los concellos no teníamos acceso a ningún tipo de proyecto todavía porque estaba en elaboración. Había unas fotos y la presentación del proyecto. Así que no cuente mentiras a la ciudadanía. Sabemos perfectamente que al Partido Popular y a usted se le da muy bien contar mentiras y los bulos. Pero, hombre, no sea tan descarado, porque aquí estábamos los que estábamos allí. Y no le puedo permitir de que cuente esas mentiras de que ahora siempre hay un culpable. O carreteras, o el gobierno anterior, o emergencias, o aguas de Galicia, menos usted. Usted está aquí, nunca mejor dicho, puesto por el ayuntamiento, porque realmente no hace nada. Pero, hombre, responsabilidades tiene. Y que no haya hecho alegaciones en el concello de Cabanas, el único responsable es usted, no yo, ¿eh? Yo no vi el proyecto, a día de hoy no vi el proyecto, porque no tuvimos acceso a él, gracias a usted, entre otras personas. Así que, no, a mí quien me tiene que dar acceso al proyecto es usted, no Fomento, no se equivoque, ni la plataforma de contratación. Así que no cuente películas, señor alcalde. Que usted no haga bien su trabajo, no haga bien sus funciones, no es culpa del resto. Estamos falando das fragas do... Ahora voy a hablar de ello, sí. Lo que no le interesa escucharlo y que quiere pasar, ¿verdad? Pero bueno, vamos a hablar del Prus, porque aquí hay gente muy interesada sobre esto. Muy bien, otro. ¿Cómo se encuentra el estado del recurso hacia la Xunta de Galicia? Porque siempre que le preguntamos, estamos mirándolo, vamos a contratar un abogado, lo estamos mirando y seguimos en ese bucle. ¿En qué estado se encuentra ese recurso hacia la Xunta de Galicia? ¿Cuáles son el pronóstico que tiene el Concello hacia él y qué medidas quiere adoptar el Concello de Cabanas hacia el Prus? Segundo, ¿cuál es la postura real de usted y su gobierno hacia ese documento? ¿Cuál es su postura? Y si va a dar la batalla contra la Xunta de Galicia sin ningún tipo de miramientos hacia sus siglas políticas. Ya le hago pocas preguntas para que las conteste. Señor Varela. Sí, moitas grazas. Ben, neste punto, además de reiterar algúns dos outros puntos dos que xa falamos, queremos falar da súa falsidade. O Partido Popular aprobou o plan de usos e xestión para fragas do EUME sen escoitar a ninguén. Non escoitou as propietarias, non escoitou
aos concellos, non escoitou as entidades sociais e, ademais, aprobounos en un orzamento para executar as accións que o propio plan contemplaba. Desde a Consellería de Medio Ambiente do anterior goberno defendemos sempre que se pode conxugar a protección ambiental cos dereitos das veciñas e propietarias. En esa línea, presentamos alegacións ao PRUCS e participamos dun consenso que uniu a todos os concellos cun criterio básico en mente, que é o de poñer a forza institucional dos concellos da comarca do Eume ao servizo da veciñanza afectada. Nos, como fixemos co vertido de Endesa ou co proxecto do Parque Eólico de Cabeiro. Vostede presentouse a unhas eleccións e fixo campaña electoral asegurando que vostede apoiaba a veciñanza nas súas reivindicacións. E chegoulle un mes, simplemente un mes, desde que chegou ao goberno, para romper o consenso de todos os concellos, dar a costa as reivindicacións das veciñanzas, as movilizacións contra o PRUCS, e nese mes, bastoulle ese mes para romper a línea de apoio á veciñanza desde o concello e mesmo romper nos compromisos previamente adquiridos cos afectados. As razóns son as mesmas que expliquei antes nos outros puntos, que entre o partido da veciñanza, cando vostede coloca Cabanas nunha balanza, sempre escolle o seu partido. Mas quero chamar a atención tamén sobre a súa falsidade, porque vostede mentiu á cara a veciñanza afectada e deixounos vendidos. E non é o único tema no que vostede mentiu e mente de cara á veciñanza. Mentiu cando dixo que o anterior goberno deixara o Concello sen fondos e despois vemos na liquidación do orzamento que deixa sin executar máis de 400.000 euros. Polo tanto, é imposible que estivesen sen cartos. Mente cando vai dicindo que vai arranxar todo con eses cartos da subvención conseguida para a humanización do areal, porque con todas as promesas que leva feitos, pues xa supera o equivalente a 10 subvencións conseguidas. Mente cando presume de boa xestión, cando todas as actuacións que fixo toda agora foron as que lle quedaron herdadas, chegando ao punto de presumir de obras cuxa solicitude de subvención votou o seu partido en contra. Agora son obras e compromisos adquiridos. E mente, cando vai vostede presumindo de boas relacións laborais, cando ten bloqueado o acordo regulador para o persoal funcionario paralizada a relación de postos de traballos, cando se nega a convocar a mesa de negociación que lle piden os sindicatos. Vostede non pode presumir de bo ambiente laboral porque neste concello nunca houbo un alcalde máis déspota e peor xefe. Perdón, quedaban máis preguntas. En relación a este tema, as nosas preguntas son dúas, tamén moi simples, moi curtas, para que teña ben contestalas. Que novidades temos sobre o desenvolvemento do plan reitor de usos e xestión? E que xestións, se é que fixo algunha, fixeron como goberno municipal sobre este tema? Señor Pérez Sardiña. Sí, efectivamente, o terceiro punto é a comparecencia sobre actuacións de membro do goberno local sobre o PRUS das Fragas do Eume, neste caso, pois, sería o alcalde principal que tería que dar comparecencia, pero tamén a concelleira de Medio Ambiente, supoñemos. Nese traballo mancomunado que deberían de ter feito, pois volvémonos a topar con que o único que existe é un expediente relativo á contratación do que o abogado que tería que defender o contencioso contra a Xunta, primeiro o decreto que de contratación de contrato dese abogado que foi feito vamos a ver, 23 de abril, 23 de abril de 2023, no decreto 357 de 2023, o Concello interpuxo o requerimento previo a Consellería de Medio Ambiente, non? E designou abogado para interpor recurso contencioso administrativo. E nese expediente que vemos é que o alcalde revoga este nomeamento a través do decreto 574/2023, con nocturnidade e alevosía, deixounos en efecto para presentar recurso contencioso administrativo. Simplemente revogou o decreto editado sin informar o pleno previamente ou nese momento e despois de denegar o acceso aos decretos da alcaldía, despois de cortarnos directamente o acceso aos decretos da alcaldía. Por iso digo que houve nocturnidade e aleivosía. O tema de acceso á documentación xa o trataremos despois, pero este é un dos casos máis flagrantes que vin de vantaxismo político na historia política deste concello.
A oposición actuou e presentoulle unha moción do BNG que nos enmendamos e que expresamente solicitamos que se seguise o mesmo camiño que os demais concellos da comarca do Eume, porque niso estaban todos. E non vimos no que é o seu decreto un motivo para cambiar o camiño, porque non nos explica na moción, ou no decreto que redactou vostede, que asinou vostede. E que podemos ver no pleno. Despois de retirársenos o acceso habitual que tiñamos a eses decretos da alcaldía, sen siquiera notificárnolo, que como somos extraterrestres, verdade? Non se nos notifican nin esas cousas. Retíransenos un acceso e de repente atopámonos con que non, e ninguén dá explicacións. Non houve un decreto de retirada de tal, era algo que se viña facendo habitualmente. Por iso digo que hai nocturnidade e aleivosía. O único que está é ese expediente, esa documentación. Pero, señor alcalde, o expediente da moción que está aprobado no pleno de xullo, onde está? No expediente que estamos hoxe aquí, non existe. Seguimos tratando como extraterrestres. Non somos membros desta corporación, verdade? Aquí só hai os delegados, os demais non existimos. Que nin explicación se nos dan cando fan as cousas. Entón, prívasenos de toda a información necesaria para realizar as preguntas pertinentes. Porque, para facer preguntas no aire, que vamos preguntar que tal foi o paseo coa conselleira no concello veciño para mirar como estaban as fochancas en Pontedeume? Iso que lle temos que preguntar a vostede. Unha das máximas actuacións que fixo en relación ao Parque das Fragas foi esa. Despois, recentemente houve un incendio e aí actuou tamén a Xunta apuradamente para apagar todo. Pero o único que vimos unha foto de vostede nas Fragas foi en Pontedeume. Se é a documentación que temos que valorar aquí, pois, sinceramente, a nós que nos dá un pouco de bochorno. Que fai o alcalde de Cabanas en Pontedeume sen a presenza do alcalde de Pontedeume nesa visita. A nos cáusanos bochorno. Cáusanos bochorno. Pero vostede saberá, porque evidentemente, aquí xa están dicindo moi claramente que a súa vinculación política é moi clara e a súa cor política, evidentemente, está moi marcada. Neste tema claramente adoptou unha decisión política de non seguir co contencioso administrativo. Deu unha excusa que lle custaba tiña un abogado que era máis barato, pero tampouco o contratou. Entón, revogación, excusa de que tiña un abogado máis barato, non o contratou. Sei que non había fondos, que llos acabei eu, porque claro, como lle presento tantos contenciosos, pois evidentemente eu esgotei o crédito para contenciosos, como se non houbera cartos noutras partidas, claro, que os hai. Para outras cousas sí que os houve, apareceron rapidamente por tema dos soldos, por tema de tal, aí apareceu todo rápido. Aí non había ningún problema. Xa foi o primeiro, además, que fixeron. Pumba, rapidamente os soldos. Estupendo. Pero para un contencioso e para contratar un abogado, mire, que lle podíamos comprar, que contratar a outro, iba a ir para nós políticamente, iso non é justificable, porque terían que ir en conxunto todos os concellos do Eume. Mira o que lle digo. Sería o lóxico. Pero se vostede non estaba de acordo, collemos o noso abogado e tal. Non é justificable, xa yo digo, dende o noso punto de vista, que para iso presentamos unha emenda, pero, cumpre a súa palabra. Por que non cumpriu a súa palabra? Que deu nun pleno. Diante de todos os propietarios que estaban aquí. Por que non cumpriu esa palabra? Explíqueo.
Esa é unha pregunta moi sinxela. Que lle impediu executar a moción que aprobou este pleno? Que é un pronunciamento de tipo político, evidentemente. Pero, a ver, vostede está políticamente en contra deste pleno? Está dicindo así de claro? Neste tema, sí. Como tamén nos anteriores, é dicir, non quixo convocar unha comisión sobre o tema da praia, non quixo convocar tamén, é dicir, outras reunións co tema da ponte do Eume, non cumpre as mocións, esta tampouco a cumpriu. Que fai vostede con este pleno? Polo menos hai abertos os expedientes correspondentes ás mocións aprobadas sobre este asunto. Porque senón as mocións é como se non existise. Non hai expediente porque aquí non aparece tampouco neste punto de orde do día. É que ni sequera chegou a moción. Bueno, xa pedirlle que traia un documento de fomento aquí é un desideratum, non? Porque xa é que se ni sequera as mocións que se aproban aquí se incorporan aos expedientes. Iso é cousa de vostede, Iso é cousa de responsabilidade súa. Parece que nos quere traer aquí tamén cunha venda nos ollos. E de verdade, aquí hai que facer algo máis que pasar, escorrer o bulto e botar culpas, que son as cousas máis repetidas que vimos aquí. Unha e outra e outra. Unha vez, outra vez, toda a culpa dos demais. É un mínimo que lle contesten, os bulos caen pola súa propia peso. Que non aceptamos, que non lle podemos permitir que haxa este pasotismo e esta falta de defensa dos intereses dos veciños neste caso. Habendo incluso acordos neste sentido. Cal é o problema aquí? Pois a lei do embudo, efectivamente. O máis ancho para vostedes e o máis estreito para os demais. Que nos ven a dar aquí un mitin electoral, efectivamente. Xa vimos 3 mítins electorais. E nos preguntándolle pola documentación, preguntándolle por cousas concretas, intentando coñecer cal é a realidade, pero non podemos contrastala de ninguna maneira porque non nos achega nada concreto. Temos que creer na súa palabra, pero que a súa palabra con este tema do Prux xa quedou suficientemente vapuleada. Non existe. Sei que tiña tempo, teña todo o tempo do mundo, pero a ver, despois de máis de 6 meses, 8 meses, 9 meses, 9 meses, despois ainda non presentou contencioso, pero moito ten que estudar. Entón, por que non cumpre a moción e, ademais, que lle impediu executala? Porque isto é básico. Defender os veciños e defender os intereses do Concello, pois, neste caso coinciden. E, políticamente, ademais, o Pleno dixolle claramente cal era o seu pronunciamento. Non lle fai caso. Cal é a súa posición neste momento? Ben, vamos entón. Sí. Vamos a ver. Comenzando polas novedades do Prux, en canto ao Prux en si mesmo non ten novedades. Sabemos que o Prux está en vigor. Dende que entrou en vigor, tramitáronse dende a Xunta de Galicia unhas 60 autorizacións e o 90% delas foron positivas. O resto de autorizacións ou actuacións directamente ou foi o 10% que eran negativas ou non necesitaron ningún tipo de autorización pola propia natureza da actividade. En canto á postura, eu xa veño reflexando nun tempo que había certa incongruencia nas alegacións deste Concello, porque, por un lado, se amosa estar do lado dos afectados ou dos propietarios do Parque Natural de Fragas do Eume, o cal está ben, por certo,
E, por outro lado, dende o Concello de Cabanas se reclama que se aumente as medidas ou a área con máis restriccións, o cal vai en contra, por certo, dos propios propietarios. Eso incluso teño dito ou falamos aquí máis dunha vez e demais. Co cal, a esas alegacións eu quería darlles unha volta, porque as vexo un pouco incongruentes. Vamos cos veciños, pero ao mesmo tempo pedimos que aumenten as restriccións no Parque Natural porque nos parece que se está eliminando as proteccións de algunhas zonas. En canto ás xestións que se fixeron, como ben saberá a xente, incluso aquí algunha persoa pode atestiguar, cando eu entrei, o primeiro que fixen antes de poñer ningún recurso, e neso gastei parte do tempo, era en intentar ter unha reunión coa consellería responsable, coa conselleira concretamente, para reunir entre a conselleira e as asociacións de afectados dos propietarios para que se pudesen expoñer as súas demandas e as súas necesidades con respecto ao PRUX. Se fixo varios intentos e, de feito, na última visita ás Fragas do Eume, reitereillo a conselleira que debíamos de manter unha reunión cos presidentes ou presidentas das asociacións de afectados. E iso incluso o poden saber as persoas coas que falo das asociacións que o poden atestiguar. Eu, evidentemente, quero intentar esgotar a vía diplomática antes que poñer o recurso contencioso administrativo. Esgotada igualmente a vía diplomática, tamén mostrei a miña vontade de continuar co contencioso administrativo. O que non estaba pola labor era de ir a pagar un abogado, creo que era das Pontes, se non lembro mal, por 7.000 e pico euros, tendo outros abogados con outras ofertas máis razoables e do propio Concello de Cabanas, incluso. Entonces, non entendo por que temos que ir para fora. Tampouco entendo por que temos que ir os 5 concellos co mesmo abogado cando as alegacións do Concello de Cabanas, por exemplo, pois difiren en algúns puntos, non son todas iguales. E o contencioso administrativo non perde nin ten máis razón por ir cun abogado que con outro. Co cal non entendo eu esa comandita de ir todos xuntos como se iso fora a garantizar algún éxito ou algo que non é así para nada. Mais, cando, repito, as alegacións do Concello de Cabanas son completamente distintas. Como vostedes saberán, tanto para os 7.000 euros como para o orzamento ou o presuposto da alternativa, a finais do ano pasado non estaba a partida con suficientes fondos disponibles e tramitouse unha incorporación de remanentes. Ademais, esa incorporación de remanentes acabou ou fíxose efectiva na última semana de decembro. E na última semana de decembro non foi posible, polos poucos días que había e polas datas que había, de tramitar o contrato menor de representación para o contencioso administrativo. Comenzamos o ano e o comenzamos cunha partida que novamente volve a aportar uns 10.000 euros. Volvemos a comenzar cuns 10.000 euros. O malo é que os gastos xurídicos que incorporan pois un par de recursos e dous casos de responsabilidade patrimonial que resolvéronse neste tempo, desos 10.000 euros apenas quedan agora mesmo 5.000. Co cal, volvemos a estar prácticamente nas mesmas. No orzamento do 2024 incorporamos máis cartos para poder poñer o contencioso administrativo. Pero agora mesmo estamos nesta situación e, por tanto, non foi posible realizar a contratación mediante contrato menor. Respecto a pregunta concreta do señor Pérez Sardiña, vostede ten acceso aos decretos. Todos os que o solicitaron teñen acceso aos decretos. Co cal, premeditación e levosía eu non a vexo. Quero recordar, se non lembro mal, que co inicio da legislatura sí que, bueno, se partiu de cero e non houbo durante unhas semanas acceso aos decretos da alcaldía. Pero tamén quero lembrar que vostedes pediron os accesos aos decretos e foiselles dado. E teñen para acceder aos decretos da alcaldía dende a casa, comodamente, cada día poden ir vendo todos cantos facemos. Co cal, eu non vexo ese ocultismo, esa intento malamente de intentar opacar ou facer que non viran este decreto. Era evidente que o iban ver. Non se pretendía o contrario, nin moito menos.
E, de feito, xa lle digo, teñen acceso aos decretos, co cal non hai ningún intento por opacar nada. Isto é o que houbo. En canto ás súas preguntas con respecto á miña visita nas Fragas do Eume, a motivación que hai para que eu asistira a esa visita corresponde, en primeiro lugar, á Consellería, que é a que organiza o acto. Eu son un invitado do acto. En todo caso, serán eles responsables de non invitar ou de invitar a quen non deban ou o que sexa, pero son eles. A min me invitan, eu asisto. Cal é a motivación pola cal eu asisto? Asisto, en primeiro lugar, porque durante a visita vense o estado das dúas pontes colgantes e a súa próxima reparación. Unha reparación que xa foi adxudicada a licitación, que son 118.000 euros, se non empezou nos meses de inverno foi polas choivas. Ata agora esas pontes viñan mantendo unha reparación puntual cada ano, unha posta a punto, e nun momento dado, pois a empresa que facía esa reparación pois advertiu a Xunta de Galicia que era necesaria unha reparación en profundidade. A partir de aí, avaliouse un contrato menor por parte da Xunta ao estado das pontes, que era deficitario, e van a mañalo pois, de maneira integral. Instalará un andamio que vai de lado a lado. Eu ia ver esas dúas pontes que conectan Cabanas con Ponte de Eume. Esa era un dos argumentos polos cales eu estaba ali ese día, e o segundo deles era porque previo a esa visita existía unha visita anterior da conselleira ao notario para a confirmación da venta de algunhas parcelas. Entre estes casos, temos a 2 veciños ou veciñas de Cabanas que xa venderon as súas parcelas á Xunta de Galicia, o cal motiva a miña estadía ali acompañando nese momento. Esa é a razón, sen máis. Eu fui un invitado, eu asistí. Non era organizador do acto. Vale? Quenda de intervención, señor Ladra. Qué lástima que el alcalde no sabe que asiste a un acto político, ¿no? Vaya por Dios. Con periodistas, bueno. Y total, van a hacer una visita, a hacer unas fotos para echarle la culpa a la Diputación de que mala es la Diputación, ¿no? También de paso, vaya. Ay, señor alcalde, de verdad. Y agotar todas las vías diplomáticas, ir a provocar allí, hacer una foto para no decir nada. Ay, en fin. Bueno, al final nos quedamos en que llevan 10 meses prometiendo un abogado que al final nunca llega. Es decir, no le valía el que había, el que se había propuesto para su contratación, porque, bueno, pues era un poquito más caro, y era que cogíamos en común todos los concellos de toda la comarca de Leume. A usted no le gustaba, porque prefería uno más de confianza y uno más barato, que ya tenía de mano, por cierto, que dijo aquí, de que ya sabía de un abogado más económico y de mano y de confianza suyo para contratar. Bueno, van pasando los meses, le vamos preguntando, van pasando los meses, ya estamos en ello. Nos encontramos en mayo del 2024 y seguimos sin abogado. Yo creo que al final lo que está haciendo es dejar pasar el tiempo, porque realmente pues, no le interesa ir en contra de la Xunta de Galicia. ¿Por qué? Porque usted es más papista que el Papa. Y evidentemente no va a ir en contra de sus siglas. Pero dígalo alto y claro, de no voy a hacer nada en contra de la Xunta de Galicia, porque no me interesa ir en contra de mi partido político. Dígalo alto y claro. Si total, al final está quedando peor, porque no lo está haciendo, es decir, no lo está haciendo públicamente, pero lo está haciendo con sus actos. Porque lleva mintiendo a las asociaciones del Parque de Leume, los llevan mintiendo 10 meses. A nosotros nos está intentando engañar constantemente. Y los hechos son los que son. Es decir, está dejando escurrir el bulto. Ahora la justificación es que no vuelve a no tener dinero. Pobrecito él, que no tiene dinero. Tiene dinero, puede sacar dinero de otras partidas. Es más, convocamos un pleno extraordinario, ¿verdad, Sardiña y Diego? Un pleno extraordinario y hacemos la modificación de crédito ya mismo, si es para eso. Convóquenla mañana. Pero no tiene voluntad. El problema es que usted no tiene voluntad. No tiene voluntad, no quiere. ¿Por qué? Porque no le interesa ir en contra del plus. Porque independientemente de que los vecinos y vecinas estén en contra, que o la oposición esté en contra, usted está a favor. No diga de que va a ir a favor de los intereses de los vecinos y vecinas de Cabanas, porque es mentira. Usted trabaja y funciona única y exclusivamente por los intereses del Partido Popular de Galicia, nada más.
no mienta. Porque si realmente tuviese algún tipo de interés, puedo entender de que no le gustara el abogado. Vale, lo podemos entender, como dijo antes el señor Sardiña. Lo podemos entender, vale. Pero acto seguido, al día siguiente, contrata un abogado. Y si no hay dinero, se hace una modificación presupuestaria que aquí la oposición no le puede decir que no a eso. Si tiene voluntad, pero el problema es que no tiene voluntad. Ni tiene voluntad ni quiere. Entonces, no cuente milongas. Al final la culpa siempre es de los demás. Que si no hay dinero, que si el abogado, que si el resto de concellos. No, el responsable. Y en cada punto se lo digo, es decir, porque es responsable de todo, pero usted no quiere verlo. No quiere verlo, no quiere, o no asimila que usted es el alcalde de Cabanas. Igual aún sigue choqueado de que no se lo cree. Pero es real. Es decir, usted es el alcalde de Cabanas y es el responsable de que no se hagan bien las cosas en la Madalena, de que no se hagan bien o no comunicar al concello y a la corporación y a los miembros de la corporación el estado de las obras del puente, y en este caso también es el responsable de la inacción de suya y de su gobierno sobre el problema de las fragas. Es que es así, y si no está haciendo nada es porque a usted no le interesa. Así que no cuente, lleva contando milongas y películas desde las 10:30 de la mañana que empezó este pleno. Pero cada película lleva contado que realmente aquí, no sé mis compañeros, pero yo me estoy sintiendo que estoy perdiendo el tiempo de una manera terrible, porque realmente no está siendo ni productivo, ni está explicando nada, y al final viene aquí a contarnos una película, porque para contar películas mejores que las que nos está contando, las hay mucho mejor en Netflix, ya le digo yo ahora, ¿eh? Así que, bueno, yo le digo, si no hay dinero, convoque ya. Es decir, incluso no hace falta ni comisión. Vaya a pleno directamente. Se lo aprobamos mañana mismo. ¿De acuerdo? Que si tiene el abogado y no hay dinero, hacemos la modificación de créditos. Vamos, que no tengo pena por ello. Bueno, habría sido interesante también ver la opinión de la concejala de Medio Ambiente sobre este tema. No le di tiempo. Se tuvo que ausentar antes. Una pena. No me contestó realmente. Es que no sé si volverlo a repreguntar porque me va a contar una película. ¿Cuáles qué intenciones tiene el alcalde y su gobierno sobre el plan? Pero bueno, casi es que para contarme una mentira es mejor casi que no me la cuente. Porque al final las intenciones que tiene su gobierno es lo que le diga la Consellería de Medio Ambiente y lo que le diga la Xunta de Galicia. Así que bueno, es que realmente me da rabia el preguntar y hacer preguntas y el intentar estar sacando información de alguien y de un gobierno que es que ni explica, ni dice, ni hace nada absolutamente. Por lo cual, mira, si me quiere contestar a eso, aunque me vaya a contar una película, conteste. Y también me encantaría saber si tiene, es decir, bueno, ya sabemos que no es dinero, pero ¿realmente hay un abogado que tenga usted interés en él para contratar? Porque realmente ya está, lo dudo, es decir, mucho. Es decir, sí, bueno, pues diga el nombre por lo menos, o diga quién es, díganos cuáles son sus expectativas en el futuro, aunque lleva 10 meses perdiendo el tiempo, pero cuáles son sus expectativas. Diga algo al respecto, es decir, de la posible demanda que pueda hacer el Concello de Cabanas, ya que el resto están trabajando, porque al final todos los concellos de la comarca de León están trabajando en contra de ese plan, menos Cabanas. Cabanas iba a hacerlo hasta que llegó usted. Porque su historia de hablar con todos y bueno, perder el tiempo y no ir en contra de la Xunta, pues le está funcionando muy bien. Y luego me gustaría saber, por lo menos públicamente, que diga qué piensa del plan, de verdad. Por lo menos que quede retratado aquí. Señora García. Gracias. Como creo que a última rolda de intervencións, quería facer unha conclusión desde o meu punto de vista. Os temas que traíamos a este pleno eran o conxunto da oposición, por certo, eran suficientemente serios e importantes para que o alcalde tivera o respeto para responder todas e cada un, e non delegar as que non lle querían, os marrós, que, por certo, moitas gracias, Manolo, polas túas explicacións, pero cando lle convén nos plenos, pois respondele, di que ten que responder e outras veces non é o máximo responsable, non sei. Este era un pleno de comparecencia onde tiña que vostede
comparecer primeiro e nos facer as preguntas. Foi ao revés porque lle convieu ou porque non traballou o suficiente para traernos unha documentación, algo serio para un pleno, polo respeto que se debe a todos os veciños que representamos. Se dedicou a botar balos fora, case parecía que tiñamos que dar explicacións e comparecer o goberno anterior, despois de que leve un ano para solucionar tubaxes, e cando quera falamos como están as tubaxes, que o sei de sobra. A miña conclusión son cero responsabilidade, cero preocupación polos espazos naturais do Concello, polos problemas que teñen os veciños, por perder subvencións como a área de caravanas, como xa perdeu algunha, xa lle dá igual. Pouco respeto, cero respeto pola oposición, cero respeto polos veciños e por darlles calquer tipo de explicacións razoables, cero respeto polos comercios e do seu Concello, cero transparencia, cero informes e 100% mutismo e despotismo. Señor Varela. Moitas grazas. Creo que tivo tempo para contratar un abogado. Vai para 11 meses que está no cargo de alcalde. Lembremos que lle bastou solo un mes para romper os consensos sobre o PRUX. Lembremos tamén que deixou sen gastar máis de 400.000 euros do orzamento do ano pasado, que puido ter dedicado a contratar un abogado e bon, ademais. Lembremos tamén que cando quixo trouxo modificacións de crédito ao pleno, por exemplo, para cobrar os seus soldos. Para iso sí que se apuraron a traer unha modificación de crédito. Para isto, non. Pero que vostede minte máis que fala. E como xa estou un pouco canso de que reiteren que o Concello fixo unhas alegacións en contra da veciñanza, porque iso é mentira. E como parece que non o entende, porque non as debeu de ler, voullo a explicar moi fácil e moi clariño, moi despacio, para que lle quede claro. Xa puxemos unha vez por escrito tamén, pero non lle se debe quedar claro. As alegacións que presentou o Concello propuñan manter as zonas de reserva existentes, porque na versión primeira esas zonas de restricción iniciais que non afectaban aos veciños de Cabanas. Que digo outra vez porque xa cansa que manipulen, porque non é certo que o Concello propuxese unha ampliación de zonas de reserva en contra da veciñanza. Eso non é verdade. O que se propoñía era manter as restriccións que había nunha zona moi concreta e que non é do Concello de Cabanas, por certo. E xa por último, porque fixo mención a que para este ano ampliaban os orzamentos. Non sei a que orzamento se refire, porque hasta onde eu sei non temos orzamentos de 2024. Non sei se me escapou algo ou houve algún pleno no que estaba nun soño e non pasou se ve por riba, pero ata onde eu sei temos os orzamentos prorrogados, entón non sei a que se refire con esa ampliación dunha partida. Señor Pérez Sardeña. Sí. Nin valía o abogado que había. Nin valen as alegacións do Concello. Por certo, estas alegacións non están no expediente. Porque o lóxico que están falando de algo que non coñecemos neste expediente. É dicir, vostedes volven outra vez a ocultarnos información. Non entendemos. Debe de haber un expediente, supoño, coas alegacións, coa contestación da Xunta. Neste expediente non está. Eu non lle podo preguntar por algo que vostede non me achega. Que xa me parece tremendo. É dicir, e ponse a falar, ademais, con todo o coñecemento. Bueno, pois pareceme moi ben. Vostede é o que forma a orde do día, señor alcalde, e pareceme unha falta de respeto unha máis a este pleno, sobre este asunto. Se hai unhas alegacións ao PRUX, como presentou tamén o de contrato do abogado e todo iso, pois tamén pode poñer o demais. Pero aquí que pasa? Hai unha información que sí, outra que non, e os concelleiros como que pasamos por aquí, non? A velo figurar. E non, tampouco lle vale o acordo do pleno. Tampouco. Acabo de dicilo. Evidentemente xa non pon cartos para contratar o abogado. É dicir, como vai contratar un abogado se non ten ningún expediente aberto que non está incluído nesta orde do día? Nen neste punto do orde do día. Que expediente hai? Incluíron no expediente desta comparecencia? É que non teñen nada que presentar. Son un concello mudo, un alcalde mudo e un goberno mudo. Que fixeron? Non fixeron nada. Simplemente revogar o que había antes. E, oídos sordos, o que lles dixo o pleno. Ese é o resumo de todo isto. Tamén dos anteriores puntos, pero no das PRUX é máis evidente. Non lle vale nada. Entonces, o que sí que lle vale é apoiar a Xunta.
que sí que lle vale é apoiar a Xunta contra os intereses deste pleno, contra os intereses das asociacións de propietarios, contra os veciños de Cabanas. Iso sí que lle vale. Porque todo o que está facendo vai nesa dirección. Está clarísimo. Tivo tempo de sobra para facer as modificacións. Estou co señor Ladra en que convoque mañá un pleno, que o vimos e probamos. Pero nin eso lle fai falta, que pode facer por decreto da alcaldía. Sae deste pleno e firme unha modificación de créditos. Unha providencia para que se inicie unha modificación de créditos para este tema. Tampouco está no expediente que é da comparecencia. E que non hai nada feito. Todo palabras, parole. Onde van? Así. Políticamente, apoiando a Xunta. Hai como ten que ser un acto político. Eu recrimineille que non estivese o alcalde de Pontedeume, porque me parece unha falta de respeto institucional. Que fixeron un acto político, efectivamente, acabaron facendo un acto político e unha nota de prensa. Entón, eu non sei que traballo están facendo cando aquí veñen a facer o pim pam pum, pero os concelleiros miramos como pasa a paisaxe, sen que o Concello faga nada concreto a prol de defender os dereitos dos veciños e dos propietarios neste caso. Porque aquí non se trata só de comprar e vender parcelas. Trátase de que se recoñeza que o Parque Natural, na súa inmensa maioría, na maior parte dos terreos, son privados. Pertencen a propietarios e propietarias con nomes e apelidos, que son veciños e veciñas de Cabanas e que están afectados polo PRUS. Igual que este Concello. E o Concello ten que exercer as súas funcións, que tamén é un pouco, non é mediar. E vendo como a Xunta avanzou sen escoitar, nin siquiera os concellos poñense do lado dos propietarios e conseguir modificacións importantes nese documento, que son necesarias, ademais. Xa levamos moitos anos reclamando a xestión compartida do parque. Moitos. Pero a Xunta non quere nin siquiera iso. A Xunta que se dedica é a crear proxectos, incluso para crear novas pontes colgantes cando ten caendo as existentes. E querían facer unha ponte colgante nun terreo veciñal, nun terreo baldío, nun terreo dos veciños, de todos os veciños e veciñas. E iso querían facer porque ninguén ia alegar. Pero o ser baldío, calquera veciño podía alegar. E eu aleguei contra ese atropelo. Porque non se pode permitir que se fagan actuacións sen ter claros cales son os usos. Ademais, nunha zona das mellor conservadas de Cabanas. Mire que lle digo. Porque, ademais, é un terreo baldío. É o máis bonito que se ve na entrada do parque, non os arcolitos da outra parte. Pero iso ten un valor e hai que compensalo. E aquí ninguén fala diso. Temos clara a postura do Concello e vemos que sigue exactamente ancorado na súa posición política, que é a de apoiar a Xunta. E niso xa lle dixemos por escrito, no pleno, todos que non estamos de acordo. E vostede non asume esa decisión política deste pleno. Se non asume, terá que ver as consecuencias, nada máis. Ben, por responder por orden, o abogado da parroquia de San Martín, ainda non está o contrato, pero como non lle vou dicir concretamente o nome, pero é da parroquia de San Martín, bueno, xa o verá. En canto a señora García, a subvención das autocaravanas non está perdida para ese terreo, pero a subvención permite moverse a outro lado ou pode ter prórrogas. Pero a subvención non está absolutamente perdida. Por acabar de responder ao señor Sardiña, o expediente non ten alegacións porque a Xunta de Galicia non emitiu ningunha resposta ás mesmas. É dicir, nós fixemos as alegacións, pero a Xunta non respondeu. A resolveu? A respondeu. Pois, perdón porque me estou equivocando eu entón. Pero, en calquera caso, a Xunta non respondeu. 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 A Xun
Bueno, pois entón é fallo noso que non estea na documentación para o pleno, porque terían que estar as respostas, efectivamente. Lamento o error, porque se for así terían que estar. Vale? Pero tomo nota da súa vontade para facer a modificación e contratar o abogado. Listo. Pasamos ao seguinte punto. No. Ao final sí, ao final sí. Comparecencia sobre actuacións da alcaldía sobre acceso á documentación municipal. Señor Ladra. Bueno, pues está más que justificado este punto después de los 3 anteriores, ¿no? Sí, y después de lo que lleva pasando en los últimos 10 meses, pues a la vista está de que información a la oposición es nula, incluso hasta en los plenos. Y la documentación que se aporta para un pleno extraordinario como este es inexistente. No quiere facilitar información, no quiere dar información. No me ponga cara así porque llevamos 3 puntos y en los 3 puntos no puso nada de información al pleno extraordinario. No me ponga caritas. No me ponga caritas porque no es decir... Es que qué poca vergüenza tienes, que de verdad que lo suyo es de película. Si me dijera, oye, pues mira, metimos toda la documentación en el pleno, del pleno, oye, mira, por lo menos esa parte me tendría que morder la lengua y no decirle nada. Pero hombre, en el punto 1 es que no metió nada, porque inexistente, bueno, evidentemente que va a meter si no hay nada, ¿no? Pero bueno, oye, pudo haber trabajado y haber hecho algo. En el punto 2 no metió nada de información, ni siquiera el proyecto del que le llevamos reclamando el proyecto desde que entró por registro. En los diferentes plenos. Y ni siquiera fue capaz de introducirlo ahí. Es decir, en el 3, la contestación de las alegaciones, que usted, es que para ser alcalde desde hace 10 meses ni siquiera sabe que hay la contestación de las alegaciones. Es que esto ya es de película. Es decir, en serio, es decir, no les da vergüenza estar ahí. Porque a mí me daría vergüenza ya el bochorno que se está pasando hoy. Es vergonzoso de que el gobierno y el alcalde tengan un pleno extraordinario para pedirles explicaciones, que es casi algo inédito, y después es que no traigan documentación, ni traigan información, ni den explicaciones. Es que se les tendría que estar cayendo la cara de vergüenza, pero por completo. Es que es una falta de respeto, ya no solamente a los miembros de la oposición, sino a la institución y a los vecinos y vecinas, que es que de verdad... Bueno, ya no les digo ni lo que deberían de hacer, realmente. Pero bueno, allá ustedes. Porque de verdad que es bochornoso. Bueno, básicamente lo que queremos saber nosotros es cuál es su política de dar acceso a los expedientes durante el tiempo. Es decir, porque bueno, es muy mejorable cómo lo están haciendo. Y nos gustaría un poco saber, por lo menos por parte del Partido Socialista, cuál es su política para dar acceso, para el tiempo determinado, la manera de dar documentación y de enviar documentación, que creemos que tampoco no es la adecuada en muchas ocasiones. Y bueno, a ver si da alguna explicación y el porqué de esta falta de facilitar información a la oposición. Señor Valera. Moitas grazas. Ben, pois neste último punto, hoxe vivimos un pleno no que se foi evidente queremos falar da súa soberbia, do seu autoritarismo, do seu talante antidemocrático, porque desde o principio da legislatura vimos vivindo un bloqueo constante no acceso á documentación básica a que lle lembro que temos dereito para o exercicio da nosa labor de oposición. Nalgúns casos, como no acceso ao libro de decretos, tivemos que reiterar a petición en numerosas ocasións e dilataron meses esa autorización de accesos. Noutros, como as actas dos plenos que deberían de ser públicas, tivemos que recorrer a valedora do pobo despois de solicitudes reiteradas. E noutros, como o acceso aos registros de entrada e saída, seguimos esperando por el. Vostedes bloquean de maneira activa o acceso á información, pasando por riba de toda a legislación que recolle o dereito básico de toda a concelleira ao acceso á documentación que lle permita levar a cabo a súa labor de fiscalización. E cando dan acceso, fano fora de prazo, de maneira parcial, limitada no tempo ou deixando pasar un pleno para evitar que nese pleno poida haber preguntas sobre esa documentación a que se ten acceso.
E até cuestións tan claras como o acceso permanente e non limitado aos expedientes do órgano do que formamos parte, como os plenos aos comisións, nos que de repente pues, desaparecemos delas. Comisións como a que, por certo, o señor alcalde, sin ningún informe xurídico que avale, decidiu non convocar, a que solicitou o Partido Socialista que se citou antes. O que acontece neste Concello supera todos os límites. A súa actuación está a ser arbitraria, soberbia e antidemocrática, cun afán de control do labor da oposición que é, francamente, preocupante para a institución. Porque vostedes non respetan nin a oposición, nin os dereitos que temos como representantes electos, e vostedes non respetan tampouco aos nosos votantes, que, por certo, son en conxunto bastantes máis que os que ten vostede. A miña mensaxe do meu grupo vai para vostedes é moi directa, moi clara. Vostedes non creen na democracia, pero gustaríase ou non, este pleno ríxese por ela. E vostedes están en minoría, lembro. Señor Pérez Sardiña. Último punto, dereito fundamental de participación política. Está recollido nos artigos 77 da Lei de Bases de Réxime Local e 14 do ROF. A parte de estar directamente vinculado co artigo 23.2 da Constitución, que son dereitos fundamentais. Coñecen, creo, algo diso, non? Porque ao menos tiveron que contestar alegacións nese sentido, no xulgado. Saben o que é iso, non? Saben o que acaban de facer hoxe? Saben o que acaban de facer hoxe? Moi sencillo. Impedir o acceso dos concelleiros ou concelleiras da oposición a expedientes relacionados cos asuntos que acabamos de tratar. Xa só por iso debían dimitir ipso facto. Ipso facto. Porque son expedientes os que temos dereito de acceso directo, sen autorización da alcaldía. Pero non só iso, Isto xa ven de atrás. Evidentemente, cando antes me contestaba que non tivemos, que sempre tivemos acceso aos decretos da alcaldía, iso é falso. Iso é tan falso como que o 29/6/2023 puxen de manifesto que non podía acceder ao libro electrónico de decretos da alcaldía e solicitaba o seu acceso. E vostede non me contestou. O día, ademais dixenho claramente, e despois o día 5/7/2023 reiterei o acceso, a solicitude de acceso, porque é acceso directo, señor alcalde, as resolucións dun órgano que temos os concelleiros, as decretos da alcaldía, dereito á información, de maneira directa, ademais, sen mediar decreto da alcaldía. É de acceso directo. É a primeira vez na democracia que pasa isto. Que os teñen que imprimir e que os temos que ir a un despacho, non hai ningún problema, home, se teñen un problema con gestión e que non lle saben dar ao botón, pois vamos velos, home, facemos como antes, que eu xa o levo feito moitos anos. Non pasa nada, a mí non me molesta. Pero bloquearnos o acceso directo á información despois de 2 solicitudes, sabe de cando é o decreto? O seu decreto é de finais de setembro. Dende xuño ata setembro pasaron 3 meses. 3 meses para contestar unha solicitude de acceso á información. Sabe o que pon a lei en canto a estas contestacións? 5 días naturais, leis de bases de réxime local. E cando é de acceso directo, nin eso. Simplemente coa petición hai que dala. E se non se dá, se os servicios administrativos non están autorizados para dala, teñen que pedirlle ao alcalde escrito denegando. Nin vimos unha cousa, nin vimos a outra. Non vimos nada. Por iso lle digo que con nocturnidade e leivosía. E se non sabe a lei, estudia. Para algo perderon un xuicio.
por non estudar, e por ler tampouco, porque total, que máis dá? Aquí traballan, se fan os informes, e os informes indican que señan negativos, pásanse por riba do forro, que é o máis bonito de todo isto. Deste concello xa é habitual, xa non me extraña. E vostedes caeron na primeira volta. Estou dicindo, dúas solicitudes, revíseas, non están no expediente deste pleno, ni na comparecencia deste punto. Onde están as solicitudes de todos os compañeiros e compañeras da corporación en relación a este asunto, para ver cal é a casuística, para poder estudar e facerlle preguntas sobre o que fixo cada un? Onde están? Non existimos, somos extraterrestres, bórrannos de todos os lados. E que nin siquiera hai un expediente aberto por cada un dos escritos de solicitud de acceso a información, que é o mínimo legal que se require. Porque está afectando a dereitos fundamentais, señor alcalde. Xa nos parece o pitorreo máximo. 3 meses despois, e sabe por que fixo o decreto? Explícolle a vostede por que fixo o decreto. Porque lle chegou a notificación do Defensor del Pueblo de Madrid. Nesa mesma semana, uns días antes, chegou esa notificación. Non foi porque reiteraran ou deixaran de reiterar. Non. Iniciouse unha investigación como hai que iniciala. E que quería? Outro revolcón de vulneración de dereitos fundamentais? Leva un camiño moi perigoso. Mira o que lle digo. Moi perigoso, porque xogar con iso é xogar con outra cousa, Porque hai a vía administrativa, pero tamén hai outras vías, non se preocupe. Existen, ademais, Son moi claras e moi contundentes. E despois do que fixo xa, está o camiño rozado para pasar. Mira o que lle digo. Onde está? Acceso a rexistro de entrada e saída. Cantas veces, solicitamos acceso permanente ao rexistro de entrada e saída. Acceso a rexistro de entrada e saída, como viñamos solicitando de legislaturas anteriores. Nesta legislatura tamén recibimos unha comunicación, unha. A continuación, todas as demais denegáronse directamente. Pero vostedes que queren? Que nós traballemos así cos ollos vendados? Non nos permiten exercer o noso traballo. 5 días naturais, sin contestación, como tampouco aparece no expediente deste pleno. Acceso aos órganos colexiados dos que formamos parte, que solicitamos no mes de febreiro. Participamos neses órganos. Polo tanto, temos dereito de acceso directo a eses expedientes. Por qué? Porque os votamos e queremos saber como están e queremos evitar, neste caso, que non se nos quite o acceso, porque xa non temos que pedilo despois. Sen menos é alixeirar o traballo administrativo. E nin eso son capaces de facer. Por sistema, quítasenos o acceso aos expedientes, por sistema. Home, ata nos que somos participantes, porque non somos interesados, neste pleno non somos interesados, somos participantes. Hai unha diferencia de concepto fundamental. Non somos extraterrestres. Pertencemos a esta corporación. Votáronos os veciños para estar aquí e por iso temos que exercer os nosos dereitos, para defender os intereses do concello e dos veciños tamén. Para iso estamos. Pero como vamos preguntar só algo sobre o PRUS se non temos nada? Ni siquiera un expediente de contratación. Vostede pode dicir, sí, vamos a facer. Non hai nada porque non hai nada neste pleno. De verdade, afectado o dereito de acceso á documentación. Hai unha sentenza do Tribunal Supremo moi recente de 2020, É que contundente. Contundente non, é o seguinte. O que está facendo traspasou todos os límites. E hoxe xa chegou ao máximo, que é cortar, incluso para o exercicio de control. Ni siquiera achegar os expedientes, ni siquiera se preocupa por esta corporación, home. Que fai en Cabanas? Dar mitins. Por aí, polas tardes. Contar milongas. Contar que no, la culpa es de la oposición. Ya está. Que non pode hacer nada porque tal. Mire, a súa incapacidade por ser alcalde, porque os alcaldes na legislación actual, despois da modificación que se fixo con Felipe González no ano 86, adquiriron un reforzamento moi grande das súas funcións.
prívase a oposición de moitos dereitos para favorecer a gobernabilidade. Iso é así na legislación de ámbito local. Primeiro con Felipe González, despois con Rajoy, bueno, con Aznar, con todos. Es decir, foron todos na mesma dirección. Aquí o alcalde pode con todo, e os concelleiros que están aquí, na oposición, non poden facer absolutamente nada. Patalear, como facemos pedindo un pleno extraordinario para que se falen os temas que vostedes non queren que se traten. Iso é o último que nos queda. Ou nas comisións, que tamén está previsto. Seguimento dos órganos de goberno. Claro que sí. E iso, privan ata iso. E despois, bueno, neste concello xa inventan órganos e veña, tira para diante. E o goberno todo e a oposición cero. Hai que ter un goberno que traballe polos veciños. Hai que ter un goberno que traballe por Cabanas. E vostedes non o son. Xa yo lo digo. Porque con estas cousas non van a favor de todos. Van en contra dos seus propios compañeiros de corporación porque queren actuar de maneira individualista, sen contar con ninguén e gobernando como se tivesen maioría absoluta. Están o facendo así desde que entraron. E iso non o imos permitir. Xa yo lo digo. Ten algunha explicación de por que non están todos os documentos de acceso a información? Non sabemos se algún veciño solicitou acceso a información. Tamén tiña que estar neste expediente. Non está, non existen os veciños. Tampouco. Non o sabemos. Estamos pedindo unha comparecencia para que den explicacións. O mínimo é poñer a documentación relacionada. O mínimo. Non o fan. Ustedes saberán por qué. Evidentemente, para entorpecer o exercicio das nosas funcións. Que iso é grave. Iso é grave. En este caso, quedou moi claro neste pleno por que tiñamos que poñer este punto na orde do día e a cantidade de solicitudes que lle fixemos. E algunhas que contestou e outras que non, porque aquí non vale quedar mudo, como lle dixen antes. Pero vostedes quedan mudos. E aquí non vale ese xogo. E aínda que digan que non, é que temos moito traballo, léanse a sentencia de 2020 sobre acceso á información. Van levar un mazazo terrible. Porque os dereitos dos concelleiros hai que respetalos. Iso é o primeiro que se fai cando se chega aquí. E non, na dirección contraria. Nin dereitos dos veciños, nin dereitos dos concelleiros, aquí nadie. Non existe nada, é todo un ermo. Pois, iso acabouse. Dígame, por que non introduce toda esa documentación no expediente? Por que non permite o acceso directo aos expedientes que están establecidos por lei? Por que dificulta a consulta de información como o rexistro municipal? Por que fai todo iso? Cal é o seu obxectivo? Moitas grazas pola súa intervención. Vamos a ver. Non é obligatorio, o sea, vostedes teñen acceso aos decretos da alcaldía, pero o acceso libre e continuado a través da plataforma de xestiona non é obligatorio. Vostede poderá facer a petición, as fixeron, as reiteraron, finalmente a obtiveron, pero non é para nada que o escrito do defensor do pobo viñera a recibirse aquí e que logo eu o fixera rápido correndo. Volvo a dicir, vostedes teñen acceso aos decretos da alcaldía, pero os accesos libres e continuados dende a casa, así cando un queira, eso non está establecido en ningunha lei. E máis, se non tivéramos a plataforma de xestiona, ese acceso libre e continuado non podería darse. A través da plataforma a que sería a sustituta de xestiona, que sería a plataforma propia da Deputación, esa posibilidade non existe. E hai concellos que traballan con esa plataforma. E os concelleiros da oposición non teñen o acceso libre e continuado ao libro de decretos. Acceden e se lles dá os decretos da alcaldía, pero non teñen o acceso libre e continuado dende a casa como teñen vostedes. Así que iso se fai, e con moito gusto, e non é para entorpecer a labor da oposición, nin moito menos. En canto ás solicitudes que fan vostedes, por un lado vamos a distinguir o que é a solicitude de acceso a un expediente ou acceso a unha documentación en concreto, e outra cousa é solicitudes que se fan, pero non a un expediente ou unha documentación, solicitudes que se fan, e que non é que haxa que dalas. Poden dar ou non dar, pero non hai por que dalas. Imos empezar polo principio. Dende o PSOE, eu fixen unha relación, a fixen eu.
Vamos a ver. A concelleira Rodríguez, por exemplo, fixo 1, 2, 3, 5 peticións neste 2024. As 5 están respondidas. O 11 de xaneiro, ao día seguinte. 12 de xaneiro, o mesmo día. 12 de febreiro, 4 días máis tarde. 26 de marzo, o 3 de marzo. E o 27 de marzo, respondido o 3 de abril. Non estará tan mal, digo eu. O señor Varela, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, no 2024, estou só contando no 2024. Solicitou o 7 de febreiro e respondeuselle o 9. Solicitou acceso escrito, por exemplo, da RPT dos traballadores o 21 de febreiro, respondeuselle o 27. Respondeu emitiu un escrito o 21 de febreiro que era o acceso á videoata da comisión. Ese sí que non foi respostado. E logo volveu o 27 de febreiro coa reiteración e respondeuselle máis tarde, o 20 de marzo. Logo, ten o 11 de marzo unha petición de acceso a diversos expedientes. Desta solicitude imos falar agora tamén a continuación. E o 19 de marzo, acceso ao estado da execución do orzamento. Esa solicitou o 19 de marzo e tardouse máis tempo do previsto porque a persoa que tiña que sacar os estados de execución directamente non estaba. E como non estaba aquí, non se podían sacar nas datas que vostede fixo. Logo, acceso ás xuntas de delegados de marzo, que o fixo o 4 de abril e respondeuselle o 8 de abril. E, por último, fixo a solicitude o 17 de abril de acceso seguido a rexistro de entrada e de saída. Iso non é un acceso concreto a unha documentación e, por tanto, non aplican os 5 días dos que fala a normativa. E con respecto ao acceso de expedientes do rexistro 2024 ERE 311 de 11 de marzo, aquí vostede solicitou acceso a varios expedientes. E deuselle acceso a esos expedientes en tempo e forma. E mandouselle un correo electrónico indicándolle ten vostede acceso a tales expedientes. Pero ese rexistro de entrada incorporaba tamén outro tipo de preguntas ou unha concretamente que non foi respondida pola que vostede seguiu. Unha pregunta que non se lle respondeu porque eu penso que non dá lugar. Porque nesa pregunta ou nese rexistro de información vostede estaba preguntando pola actividade de outro concelleiro. Se vostede quere saber o que fai outro concelleiro da oposición, o ten diante, pregúntelle ao que fai o que non fai, pero non me pregunta a min. Porque eu non lle vou a estar respondendo o que fai outro concelleiro da oposición. E iso foi o único que non se lle respondeu nese acceso ou nese rexistro de entrada. Pero as solicitudes de acceso de entrada, concretamente, lembrolle 2024 ERE 311, mandouselle un correo electrónico cos accesos a eses expedientes. E con respecto ao señor Pérez Sardiña, ten 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. A da 16 de xaneiro foi respondida o 24. A do 25 de xaneiro foi respondida o 26. A do 8 de febreiro foi respondida o propio 8 de febreiro. A do 12 de febreiro, que era o acceso ao proxecto da DP 1502, eu respondinlle coa situación. É verdade que non o fixe polos cauces oficiais, pero mantivemos unha conversación sobre este proxecto ou sobre este documento. O 16 de febreiro respondeuselle o 29. O 20 de febreiro respondeuselle o 21. O 26 de febreiro respondeuselle o 29. O 11 de marzo respondeuselle o 18. Logo, o 17 de marzo, pide un acceso diario a rexistros de entrada e saída. Pero iso non é un acceso a un documento concreto ou un expediente, polo tanto non aplica os 5 días. Logo, o 19 de marzo pide o acceso expediente ao tanque de tormentas. E o mesmo 19 de marzo respóndeselle co acceso. O 21 de marzo pide o acceso permanente a expedientes grabación, o cal, recalco, non é un acceso concreto a un expediente ou un documento. E o mesmo día tamén fai unha petición de acceso a unha serie de expedientes que esa sí, é de recoñecerlle que esa non foi respondida e, polo tanto, é fallo noso. E, por último, o 10 de abril pide un acceso que se lle dá 2 días máis tarde.
non vexo tantas cousas en resposta ou sin problema. Como digo, estou tomando como exemplo os de 2024. É certo que hai aquí un fallo do señor Pérez Sardiña, o cal lle pido perdón, pero o resto de expedientes, cando vostede fixo unha petición a un expediente concreto, un estado de execución ou un proxecto que fora, obtivo unha resposta. Vostede obtivo unha resposta. E cando a lo mellor non obtivo todavía unha resposta, todavía, é porque está pedindo non un acceso a un expediente ou un documento, un rexistro de entrada ou un rexistro de saída. Está pedindo poder ter un acceso libre. Algo que non entra dentro da obrigatoriedade de poder acceder libremente ao rexistro de entrada ou saída ou a todos os expedientes. Vostedes solicitan acceso a un expediente e en 5 días nós temos que responder. Non cabe ninguna dúbida. E vostedes solicitan un historial de rexistros de entrada e saída e nós temos que responder en 5 días. E vostedes preguntan concretamente por este rexistro de entrada ou saída e nós temos que achegar ese rexistro de entrada e saída. Efectivamente, así ten que ser. Pero cando vostedes piden, por exemplo, un acceso libre, continuado e ininterrumpido ao libro de decretos de alcaldía, eso non computa dentro dos 5 días porque non é un acceso a un expediente ou a un documento. É un acceso e que ademais dase, pero non habería tampouco por qué, porque non está recollido en ningún sitio a obrigatoriedade de darse. O mesmo que o acceso libre aos rexistros de entrada e saída e aos expedientes en xeral ao libre albedrío. Porque, de feito, lembrolles, se a plataforma que temos neste Concello de Xestión, que xestiona, non estivera, coa outra plataforma non sería posible. Non sería posible este acceso. Co cal, eu, polo que vexo aquí, o que é, salvo unha petición de expedientes, cando vostedes piden concretamente acceso a un expediente ou a un rexistro de entrada ou saída, está contestado, salvo todos os 2024. Non está todavía contestado cando piden un acceso diario, permanente e ilimitado. Salvo o rexistro de entrada, señor Varela, que, como lle digo, me parece impropio que ande preguntando por outros concelleiros. Sobre esa cuestión quería responderlle. Pero terá agora o segundo turno. Por suposto. Pero nese rexistro de entrada que vostede mete, eu respondolle a todo menos a iso. E se vostede quere saber o que pregunta, pregúntelle á persoa correspondente, que non son eu. Señora García. A ver, está moi ben. De feito, sí que hai unha sentenza do Tribunal Superior de Xustiza do 2020 que di os 5 días e tal. Se vamos por normas, pois podemos ter razón, podemos en algunhas cousas ternos razón, pero eu creo que non é unha cuestión de obrigatoriedade de dar acceso aos expedientes. Se trata de vontade política, de democracia, de transparencia. Nós, cando estuvemos no goberno, sempre se pediu acceso a calquer expediente, se daba acceso. Non hai problema. E vostede sabe que se nun expediente se están incorporando documentación continuamente, temos acceso hasta tal data, e se incorpora documentación posterior, nos estamos na inopia. Non o sabemos. Que problema hai? Que hai que ocultar? Somos concelleiros, somos responsables, queremos o ben polo Concello. Non estamos pedindo nada desorbitado, ni nada confidencial, na top secret, ni na CIA. Son expedientes que son do Concello, que pertencen a todos os representantes. Non creo que estemos pedindo nada que non debamos coñecer. Señora Rodríguez. Moitas grazas e bo día a todas e a todos. Bueno, falando das respostas que o goberno lle fai a oposición sobre preguntas ou accesos, vamos a ver, o pasado 13 de marzo, un cuarto dos concelleiros de oposición solicitamos unha comisión de obras, urbanismo e servicios. Se nos negou a esa comisión. Vostede non abreu expediente porque non existe comisión, según vostede. Nos convidou a tomar un café, falar do que queramos, pero sempre nunha reunión sin acta onde non quedara constancia. O 10 de abril, o Partido Socialista lles envía un recurso de reposición da negativa a esta comisión. Entonces, isto di
que en este caso, o señor Ladra Braje, en representación del grupo político, o vou ler en castelán para non facer a traducción simultánea. Ante usted comparece y como mejor proceda en derecho dice que mediante el presente escrito se interpone recurso de reposición frente al oficio de la alcaldía expediente número 439/2023 de fecha 13 de marzo del 2024 por el que se deniega la solicitud de convocatoria de una comisión informativa de urbanismo, obras y servicios en base a las siguientes alegaciones. Primera, el artículo 123.1 del Real Decreto 2568/1986 del 28 de noviembre, por el que se aprueba el Reglamento de Organización, Funcionamiento y Régimen Jurídico de las Entidades Locales, establece que las comisiones informativas permanentes o especiales tienen por objeto el estudio, informe o consulta de los asuntos que hayan de ser sometidos a la decisión del Pleno, salvo cuando hayan de adoptarse acuerdos urgentes. Asimismo, en el apartado 2 de ese mismo artículo se indica que estas comisiones informarán aquellos asuntos de la competencia propia de una comisión de gobierno que les sean sometidos a su conocimiento. Segunda, que la solicitud presentada por este representante incluye asuntos de relevancia y urgencia que podrían ser sometidos a decisiones del Pleno, como son las consecuencias del vertido de agua del Pinar de la Madalena, las autorizaciones administrativas pertinentes, las medidas adoptadas por el Concello de Cabanas, los informes técnicos municipales y las posibles soluciones para evitar que las inundaciones en viviendas de la Madalena. Y tercera, que la negativa a convocar la comisión informativa solicitada vulnera los derechos de los grupos políticos solicitantes al limitar su capacidad de debatir y proponer soluciones a los problemas que afectan a los ciudadanos y ciudadanas del Concello de Cabanas. Y por todo lo expuesto, solicitamos que se tenga por presentado este escrito y por interpuesto recurso de reposición frente al oficio de la alcaldía expediente número 439/2023 de fecha 13 de marzo del 24, acordando la revocación de la resolución impugnada y la convocatoria de la comisión informativa solicitada. Vale. Leemos esto porque este pleno también viene motivado un poco por esto. Entendemos que no tuvimos opción a tener una comisión y, bueno, pues temas importantes, se convocó el pleno y hay pleno. Sin embargo, la comisión no. Está vulnerando los derechos fundamentales de toda la oposición para dar explicaciones en comisión. Ahora mismo no le puedo decir el plazo, pero esto es lo dije antes, del 10 de abril de este mes y estamos sin contestación. Un mes, tenemos un mes. O sea, aún estamos en tiempo para luego ver lo que nos contestan y tomar las medidas oportunas, ¿no? Bueno, esa era la pregunta. Señor Varela. Sí, moitas grazas. Ben, deu aquí unha relación de datas nas que teóricamente respondeu as solicitudes, pero o comite, porque sempre ten que manipular algo, non? O comite é que, como dixen na anterior intervención, de todo pedido de acceso de maneira parcial, de maneira limitada no tempo, cando a dá. Porque tamén pedimos certificados que ainda non recibimos. Iso tamén hai que dicilo. E sobre a cuestión incluída no rexistro do 11 de marzo, quero pararme aquí, por unha alusión directa, que é unha cuestión, por certo, que ese día foi reiterado ante unha non resposta, non confunda, nin manipule, porque o meu traballo non é fiscalizar o traballo de outros concelleiros desta corporación, é fiscalizar o seu traballo e o do seu goberno. E o que se pregunta nesa cuestión é pensando na protección de datos deste concello, porque xa non é a primeira vez. Non, o que se pregunta aí é simplemente si hai acceso a certa documentación. Por certo, documentación a solicitudes presentadas por min, nas que hubo referencias. E como xa non é a primeira vez que pasa neste concello, o que se pregunta aí é pola protección de datos, si se está cumplindo a protección de datos. Vostede pode entender outra cousa, pero aí se pregunta por iso. Porque se se fai referencia a un rexistro que eu presento, eu quero saber se hai acceso a ese rexistro que presento eu, se alguén ten acceso a ese rexistro, ou se a información chega por outras vías. Deso é a cuestión. A cuestión é pola protección de datos, non polo que pregunte cada concelleiro, que eu podo falar con calquera concelleiro, podo preguntar directamente, non teño ningún problema. Porque, afortunadamente, fálome con todas as persoas que forman parte deste pleno. Entón, se teño que preguntar algo, pregunto. O que pregunto aí é pola cadea de custodia da protección de datos deste concello. Señor Pérez Sardiña.
Eu, sinceramente, se unha solicitude de acceso á documentación municipal vostede interpreta que é un acceso libre, non sei que, non sei canto, primeiro, o acceso non é libre, porque vostede está cortando. Os decretos de alcaldía son de acceso directo. Onde esteñen postos de manifesto. En este caso están postos de manifesto na plataforma Xestiona. Polo tanto, hai algún problema para darlle a tecla? A de vostede. O problema é de vostede. Viñase facendo a consulta sen ningún problema e agora resulta que isto é un libertinaje. Segundo vostede, non? Vostede mesmo. Hai algún problema cos decretos da alcaldía? Acabolle de manifestar un que acaba de manipulalo, ademais, e mentir. Se lle pedimos acceso aos decretos da alcaldía o 29 de xuño, vostede dita un decreto sobre o PRUX o día 7 de xullo, cando o 5, xusto 2 días antes, lle volvín a reiterar que quería acceso aos decretos da alcaldía, que me está contando? Milongas. A min aí non me pilla. Eses 2 escritos están sen contestar, señor alcalde. Nin deu acceso nos 5 días legais. Nin en ningún día. Ocorreuselle a última semana de setembro, cando chegou a notificación de Defensor del Pueblo, facer un decreto. Atentos, que ven un pepinazo de vulneración de dereitos fundamentais. Sí, señor alcalde. Consulta de rexistros de entrada e saída concellos. Para evitar unha sentenza de vulneración de dereitos fundamentais, concellos que eu coñezo, compañeiros que traballan neles, chegaron a un acordo. Para evitar unha sentenza, mira o que lle digo. Aquí é imposible. Aquí hai que ir directamente á vía judicial e gañala, porque non queda outro remedio. É moi evidente. Por qué? Pois porque teñen a plataforma Xestiona. Agora, se non teñen a plataforma Xestiona ou se non quere utilizar a plataforma Xestiona, díganos, mire, pasen por tal sitio e terán ali a documentación para vela. Xa está. Eso facíase antes. O que pasa que, a ver, se os concelleiros temos que vir ao concello a mirar a documentación, mira, os demais, se queren teletraballar, no, que veñan aquí ao concello a facer a documentación e que volvan ao papel tamén. Porque aquí non somos iguais. Hai a lei do embudo. Saben? A lei do embudo vai así, para uns, e así para outros. É moi fácil a lei do embudo. Vostede tamén pode asinar decretos desde a casa. A verdade. Que pasa? Que por vostede pode asinar decretos na casa, nosotros non podemos consultarlos desde a casa? Porque non somos iguais, claro, somos extraterrestres. Xa yo dixen desde o primeiro momento neste pleno. Vostede, o seu concepto patrimonialista do concello supera límite democrático. Os seus privilexios xa sabemos que non son os dos demais. Como lle vou explicar? Fálolle máis grosso aínda con este tema. A quen quere facer tonto? Tomarnos o pelo. O sea, vostede ten privilexios, non? Funcionarios, todo o mundo aquí pode acceder a través de plataformas Xestiona, tal. Os concelleiros da oposición non, que son malos. Que o que anda contando por aí. Que pensa que non falan con nosa xente? Mire, de verdade, deixe de facer o ridículo. Deixe de facer o ridículo. Que xa está ben. Funcionaba na pasada legislatura, ahora non funciona. Na pasada legislatura tiñamos acceso ao registro de entrada e saída. Bueno, enviámonos un correo electrónico un funcionario. Os servizos administrativos municipais, que son os que ten que estar. Aquí non, aquí temos un alcalde que non está incluído na RPT a tempo parcial de auxiliar administrativo que nos manda a través do WhatsApp, bueno, a través do correo electrónico a documentación. E digo, bueno, pero isto é que é increíble. Os expedientes, ningún ten contestación oficial. Teñen que ter a contestación oficial. Calquera expediente que se abra sobre este asunto, porque están en xogo dereitos fundamentais. Que me debo acceso a qué? A que me está dando acceso? Vamos a ver, a mí como me pode requerir que eu vexa o rexistro municipal se teño solicitudes pendentes de acceso?
E hai algún problema para darlle a tecla e ver o rexistro municipal? Hai algún problema? Unha tecla nada máis, que eu sei, non? É unha tecla. Cal é o problema? Que os concelleiros somos moi malos. Esa é a película, a serie de Netflix. Que é increíble. Non podemos exercer as nosas funcións. Ni siquiera neste pleno, que teremos dereito de acceso directo a toda a documentación que lle fixen relación punto por punto. E que vostedes non incluíu deliberadamente no expediente. Porque senón farío. Incluiría o básico, incluiría algo, pero que non ten nada que, ni siquiera que decir. Por eso yo digo que é un alcalde mudo. Cando ten que falar é agora, neste pleno. Non fala, bueno, o bota culpas para todo o mundo, vale, parece perfecto. Pero vostede non diferencia entre acceso directo á documentación que temos dereitos concelleiros, constitucional, ademais, e acceso a toda a documentación municipal, sen limitacións, como vostede cree. Porque vostede, quen é vostede para impoñer limitacións? Ninguén. E iso ten un control xurisdiccional, sabio, verdade? Ten un control xurisdiccional. En ese control xurisdiccional perde, porque temos dereito de acceso a toda a documentación. Incluídos os correos electrónicos dos correos corporativos, claro. É documentación municipal, verdade? Tamén hai queixas por aí. E non nos coñecemos. Os concelleiros, que somos membros desta corporación, é dicir, estamos a cegas. E despois pídeme que se solicite un rexistro, pero que rexistro vou solicitar? Se a mitad dos rexistros do rexistro municipal nin se sabe de que tratan, tal como está organizado. Que vamos solicitar? Detecto a chegada dun proxecto porque por casualidade. A partir de aí cortou o acceso ao rexistro municipal con distintas excusas. Que busca? Vía xurisdiccional. Sigue con esa equivocación de que si el acceso libre, libertinaje de acceder a los documentos, bueno, es que debemos hacer cada cousa cos documentos que, bueno. E o único que vimos é traballar aquí, miro o que lle digo. O único que vimos é traballar aquí responsablemente. Máis responsabilidade da que ten vostede, miro o que lle digo tamén. Acabamos de demostrar que no tema da documentación é un suspenso absoluto. Xa vamos. Limitar o acceso directo é o último que se lle pode pedir a alguén. 3 meses, e vostede non ten que contestar por acceso a decretos da alcaldía. Vostede non ten que contestar, nin ten que facer ningún decreto. É presentarse un aquí, onde están os decretos? Aí non están, bueno, están na plataforma. Bueno, na plataforma que pasa? Que está baixo os 7 chaves. Imprímanos e quero velos. Xa está. Son un concelleiro, non son aquí un que pasaba de peregrino. Non teñen respeto nin polo básico. E claro, esa falta de respeto levos o que os leva. É dicir, as consecuencias son evidentes. Vai cambiar a súa política de acceso a documentación? E vai se deixar de esconder sobre cousas que ni siquiera están na normativa legal? Que o di claramente o Tribunal Supremo. O Tribunal Supremo, que fixo doutrina, non ninguén máis. Que xa estaba ben, que iso de andar poñendo excusitas dos alcaldes, que se acabou. Porque son excusitas. Non me conteste a través do WhatsApp nin do correo electrónico, contésteme no propio expediente que está aberto de acceso a información, que é onde ten que contestar. E ao mellor non é vostede, a ver, que seña vostede, que seña que enseña. Pero, a ver, eu na RPT de momento a vostede non incluíron. Ao mellor vin onte unha modificación na RPT, así por riba, dixo, a ver se non se vai meter o alcalde tamén. Membro dos servizos administrativos municipais, de pleno dereito. E non é, vostede non é, porque unha é parte, e dúas, o dereito de acceso é un dereito de todos os concelleiros e concelleiras desta corporación. E o de acceso directo tamén. Son 2. Acceso directo, chegamos aquí, pedimos, bueno, que non pode ser no momento, bueno, pois mira, ven a tal hora que xa está. Pois xa está.
É tan complicado. Os decretos é algo tan sencillo como iso, que a min me parece xa o último. 3 meses para contestar. E con todo o demais fixo o mesmo, é dicir, co tema da ponte, co tema de tal, fai con todo igual. Eu non sei por que se enguedella. Se funciona, deixe funcionar. Esa é a cuestión. A miña conclusión, pois, sinceramente, nada, suspenso redondo. E Cabanas merece moito máis que isto. Pero, señor Presardiña, quen lle escoite parece que non ten vostede acceso libre aos decretos de alcaldía. Que tardouse en contestar? Tomo nota. Pero non diga que non se contestou. Ten o acceso aos decretos de alcaldía libre dende a casa. Co cal, maior resposta que atender a súa solicitude, que dende entón ata agora manteña ata día de hoxe ese acceso, pois eu creo que é o mellor. O sea, é a mellor resposta que darlle o acceso e que xa o ten entón, porque a verdade é que calquera que o escoita aquí hoxe parece que aínda hoxe en día non o ten, é mentira, ten o acceso ao libre e continuado aos acceso aos decretos de alcaldía dende setembro. O ten dende entón. E, por suposto, que o teña todo o mundo, todo o que o solicita. Non hai ningún problema por iso. En canto a señora García, que decía polo acceso ao expediente, pois, bueno, tomo nota. No momento no que, por exemplo, vostede diga quero acceder a tal expediente e gustaríame que o acceso fose, non sei, para sempre, ou continuado ou limitado para calquera modificación que tal, mo incorpora no rexistro de entrada e queda ilimitado aí para sempre para que vostede acceda cando queira. Nese sentido, pois, bueno, a cuestión é facilitar, evidentemente. En canto aos correos electrónicos, eu non coñezco a ningún concelleiro que acceda aos correos electrónicos doutro concelleiro en ningún concello. Igual, pues, sí que é certo que atendendo o que vostede di sería documentación municipal, pois pode ser, claro, nun sentido. Eu non o dubido que non sexa así, pero tampouco coñezo precedente que dea lugar a ese acceso. Sí. Eu non coñezo precedente. Eu non coñezo precedente. Sou bastante escéptico frente a eso, pero bueno, en calquera caso mirarei, non teño dúbida ninguna. Xa sei que non tal, pero xa me queda a dúbida tamén. En canto aos rexistros de entrada e de saída, está pedido, evidentemente, un acceso diario e libre e continuado aos rexistros de entrada e saída, pero frente a este, antes de garantir este acceso, que pola miña parte non tería ningún problema, en línea co que falaba o señor Varela, consultouse con Protección de Datos que emitirá un informe porque tiñan dúbidas ao respecto de que calquera concelleiro pudese acceder libremente a calquera rexistro de entrada e saída, tendo en conta que nos rexistros de entrada e saída entra pois todo, evidentemente, de calquera tipo de cousas. Entra dende unha emerxencia social, dende unha, non sei, familia en apuros ou calquer tipo de cousas. Entonces, en ese sentido, os de Protección de Datos teñen encargado un informe que non lo han de achegar, eu espero a maior brevidade posible, porque foi pedido nestas datas, e cando o recibamos, respondemos sin ningún tipo de problema a esa solicitude de acceso libre e continuado aos registros de entrada e saída. Ese é que se pode, non hai ningún problema, por min, máis doado que teño menos solicitudes que atender. E por rematar tamén co señor Varela, sí, cúmplese a protección de datos. Precisamente por cumplila, non lle estou respondendo a esa cuestión pendente. Se o quere, pregúntello directamente ao concelleiro da oposición pola que pregunta. De acordo? Quería a señora Pita facer unha intervención. Adiante. Tes que achegarte o micrófono. A finalidad con que defende a habilidad de ese recurso que estamos esperando, decir que me siento defraudada porque ustedes que podría ser que se lo llevara a cabo, pero fecha de estamos, como nos quitó las asociaciones, evidentemente nos deseábamos pagar para la administración, que tenemos que dar cita con la universidad, que no nos concedemos materialistas determinados de terror,
para decirnos lo que nos dijera, educación cognitiva más se cabe que para nosotros que lo que vosotros que non houve ese canal de comunicación. Despois, finalmente, intentamos falar as estructuras parlamentarias do PP, que sí que lo recibiron, que pedimos reunir con conselleira que nunca tuvo un papel para recibirnos, que finalmente lo pedimos con el presidente de la Junta de Galicia, o a presidente de la Junta de Galicia, que tampouco non encontrou hueco na Junta para recibirnos, que ahora me parece que cambió en las datos, en usted, que intentaremos, estaría bien que nos llamara las peticiones, estaría bien que nos tuviera a única persona nos recibieron, que no me dio aquí, únicamente, muy fuerte, entonces, en vista que nadie nos recibía, vamos a pagar que vimos un papel muy único, que lo recibieron. A que le pedíamos en ese momento reunión que fuera la directora general saliente, pues esta presupuesta del Parlamento. Entonces, en vista de todo el proceso de reunión, de no reunión y de petición, bueno, pues hay una vía a través de ustedes, yo sé que la realidad hay otras calles, como pedí, de comunicación de los. Miña pregunta, non sei se podo facer preguntas, pero a miña pregunta é que deixe visto que os propietarios se nos viven da nosa propiedade, dos derechos de propiedade, que temos restringidos por medidas cautelares de propiedade que nos tenemos a recoller un procesante, a pesar de as autorizacións que non sei en que puntos do parque se autorizan. Seguramente que era pero claro, los servicios son tales que no lo pueden. Entonces, autorizaciones, no puedo decir, pero realmente, lo que estamos viendo los propietarios es una de valor, porque resulta que las tierras que no parten allí en el año 94, 1,75 euros de recuadrado, ahora asumen un nuevo concepto en un despliegue de sectores de 0,7. Así que a conclusión que tenemos es de valor o es una ocupación real, pero no se trata de una ocupación. ¿Cree que es justo por los propietarios de esta situación? Gracias. Como xa falamos diversas veces, señora Pita, eu, lóxicamente, considero que o mellor é que os afectados e a Xunta de Galicia se poñan de acordo dunha vez. Así yo reiterei máis dunha ocasión tanto a vostede como a eles. Tamén lle reiterei a necesidade de ter unha reunión coa conselleira como vostede pediu. Incluso me remito ás palabras dadas con anterioridade, xa que na visita ao Parque Natural das Fragas do Eume, na que eu fun invitado, lle dixen pois da necesidade de telo. Eu descoñezo o motivo dese precio ou desa cuestión. É certo que xa falamos, incluso nalgúna reunión eu tamén estive presente acerca da limitación de usos do seu terreo e das posibles compensacións. Iso aí terá que ver coa Xunta de Galicia para ver o que sucede. Non lle podo dicir moito máis. Eu seguirei reiterando a nosa intención de poñelo e de facer a reunión e, dende logo, que se non ten, tamén teremos que presentar o recurso contencioso administrativo. Vale? Cabanas ten 60 afectados polo parque
60 censados en Cabanas, quero decir, polo Parque Natural Fragas do Eume. Se veña como veña o contencioso administrativo, se hai que poñelo, se xa ganando ou perdendo. Non, quero decir, para poñelo va haber que poñelo. Tanto se gaña como se perde. Se se gaña con máis razón e se se perde, pois se puxo. Verá perdido. Vale, se levanta la sesión.